Bos días a todos. Comenzamos o pleno ordinario de 30 de maio de 2017 cos seguintes puntos no orden do día. Primeiro punto. Aprobación se procede da acta da sesión ordinaria celebrada o pasado 25 de abril de 2017. Non sei se hai inconveniente. Unanimidade, entonces. Segundo punto. Segundo, proposta de cambio de titularidade das estradas provinciais LUP 1905 e LUP 1902 a favor do Concello de Fonsagrada a cambio de titularidade dun tramo de estrada no Concello de Fonsagrada a favor desta Deputación Provincial. Non sei se queren debate, se hai unanimidade. Non precisamos debate, bo día a todos. E votamos a favor. No noso caso, vamos a abster por coherencia co que fixo o noso grupo político na Fonsagrada, a parte que estamos a falar dunha estrada que incluso é intercomunitaria, co cal consideramos que sería dubidoso que teria que ser da Diputación. Vamos a abster simplemente. Entonces pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? En contra non hai ningún. Queda aprobada a proposta. Terceiro punto. Da parcela de Fonsagrada aprobada por acordo pleno de 28 de marzo de 2017. Hai algún erro, creo que na referencia catastral, non sei se queren debate, se... Tampouco precisamos debate e anunciamos a nosa abstención. Pasamos logo á votación. Neste caso, nós vamos votar a favor. A favor. Votacións, votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a proposta. Cuarto punto. Resolución das alegacións e aprobación definitiva, si procede, da proposta de modificacións puntuais da relación de postos de traballo da Deputación Provincial de Lugo aprobada inicialmente por acordo plenario en sesión extraordinaria celebrada o 14 de marzo de 2017. Non sei se queren debate. Debate. Neste punto tamén anunciamos a nosa abstención e renunciamos a debate. Pois o mesmo, tamén nos vamos a abster, tamén non fai falta debate. Pasamos logo á votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada a proposta. Quinto punto. Quinto, proposta da adxudicación se procede da concesión da xestión e explotación do Centro de Recría da Deputación Provincial de Lugo. Aquí sí que vai haber debate, me parece. 6 minutos o voceiro do Goberno. Moitas gracias, señor presidente, e moi bons días a todos os presentes e os que nos siguen a través da rede. O asunto que ven hoxe o pleno é a fase final dese proceso de contratación público e absolutamente transparente co que se adxudicará, se así procede, a xestión do Centro de Recría baixo a tutela da Deputación de Lugo a empresa proposta pola Mesa de Contratación integrada única e exclusivamente por técnicos, aunque poden participar os grupos políticos con voz, pero sen voto. Este proceso comeza o día 2 de marzo coa apertura da documentación administrativa requerida para concorrer a este servizo, no que saíron seleccionadas as seguintes empresas: Daily Experts de California, Ganados Deus de Begonte, Aleitar de Taboada e Recría Castro, con sede en Cospeito. O seguinte paso foi a Comisión Técnica Pública celebrada o 6 de abril, na que participaron técnicos provinciais e representantes das empresas e que valorou a oferta técnica para a concesión do Centro de Recría Galloso Castro. Nesta documentación, as empresas presentaron melloras no funcionamento do servizo, modificación da infraestrutura para facela máis eficiente, dotación de maquinaria e equipamento, programas de vacinación ou de bioseguridade, así como os recursos humanos e a contratación de persoal. A entidade beneficiaria que hoxe se propón que sea a adxudicataria
de ese contrato. Por exemplo, incrementa nun 12,5% o salario dun 12,5% o salario dos traballadores para que acaden os 1.000 euros netos mensuais. Tamén incorpora outras cláusulas sociais como a formación para traballadores en materia de benestar animal. Un veterinario será o coordinador dos traballadores. Ofrece tamén a sinatura de un convenio coa empresa especializada en asesoramento de vacún Seragro. Está aberto a colaboracións coa universidade. En canto aos recursos de persoal, seguirá un organigrama no que durante un ano terá un 30% de ocupación total e, polo tanto, un xerente, 3 traballadores a xornada completa e unha media xornada. No segundo ano, terá un 80% de ocupación, un xerente, 6 traballadores a xornada completa e 2 a media xornada. E no terceiro ano, que terá un 100% de ocupación, terá un xerente e 9 a xornada completa. Compre suliñar a colaboración con Seragro, o que lle permitirá dispor tamén de moitísimos dos recursos dos que dispón esta cooperativa, composta por 24 veterinarios, 2 enxeñeiros agrónomos, un graduado en ciencias empresariais, 18 técnicos podólogos, un informático e 3 administrativos. Deste xeito, a puntuación desta empresa seleccionada foi de 71,98 puntos. O canon que ofrece é de 100.000 euros ao ano despois de uns anos, a partir do 5º ano de actividade, e o prezo ofertado aos gandeiros, que inclúe o tratamento ou o manexo do xato hasta que sae do centro de recría, transporte, vacinas, inseminacións, alimentación, estancia, todo o que necesite, de 2,39 euros ao día, un prezo por baixo dos prezos de mercado de outros centros de recría de novillas frisonas ou de novillas para leite. Esta é a proposta avalada, sostida pola Mesa de Valoración, pola Mesa de Contratación, respaldada polos informes técnicos pertinentes e que, de aprobarse hoxe, permitirá que en breves o centro de recría este en pleno rendemento, inicie a súa actividade e poida acoller o antes posible esas 3.000 xatas que ten capacidade de producir o ano, representando, pois, o que todos saben, en volume económico, en volume de actividade, en resposta a unha das necesidades presentes que ten o sector da produción de leite na provincia de Lugo. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, moi bons días, señor presidente, señoras e señores diputados. Ben, Centro de Recría Galloso Castro. Proxecto Estrela, buque insignia do vesteirismo, inversión millonaria, centro de referencia a nivel nacional, e infraestructura que renovará, modernizará o sector gandeiro da provincia de Lugo. Moitos son os titulares que se teñen dado a conta do Centro de Recría de Galloso Castro. Podía facer unha relación pormenorizada, xa se fixo en outras sesións, das distintas datas de posta en funcionamento e todo o que se leva falado do Centro de Recría Galloso Castro. Sería xa no mes de setembro de 2015, cando así está recollido nos xornais, cando empezarían a entrar as novillas nas instalacións de Castro. 2 anos despois, seguimos nunha situación parecida e, en principio, tería xa visos de chegar a un bo fin, pero siguen aparecendo trabas. Froito do que xa temos falado, da improvisación, de que non contan vostedes coa Administración Autonómica, non contan vostedes cos grupos da oposición, aínda que lles tendemos a man, e a colaboración. Este diputado, nos poucos meses que tuvo labor de goberno e tuvo oportunidade de traballar a prol dese centro de recría, como non pode ser de outra maneira, temos a responsabilidade de que unha infraestructura con unha inversión millonaria como foi ese centro non nos podemos permitir que sexa
un nido de pombas, como está a acontecer, ou un mausoleo, non? Desde o primeiro momento lle dixemos que estábamos á súa disposición para colaborar nesa posta en marcha. Rexeitaron vostedes, tanto vostedes como o diputado de Medio Rural, rexeitou esa colaboración, dixemos que estábamos á súa disposición para elaborar os plegos, para aportar todas aquelas ideas, non só este diputado, sino toda a xente que está por detrás e que podería aportar ideas para que se chegase a un bo final. Rexeitaron vostedes continuamente. Cando se debatiu os pregos, puxemos, e este deputado puxo en dúbida que tal como estaban redactados, pois o mellor calquera das empresas non estaba realmente acreditada a solvencia tanto económica como técnica e que podería acontecer que incluso a empresa adxudicataria pois a oferta que presentase non fose a máis barata para os gandeiros. Naquele momento, dixen que tal como estaba plantexado, seguramente sería a empresa que aportase maior canon e máis beneficio para esta institución e, sin embargo, non fose aquela empresa que ofertaba un maior canon por xata para o gandeiro, consecuentemente un maior aforro, a que fose a oferta adxudicataria. Realmente así aconteceu, non? Pero, bueno, non quero entrar en máis detalles. E agora nos atopamos que incluso, pois, foi toda esa improvisación, creo, pois que hai un recurso plantexado a esta adxudicación. Dende logo non son xurista, descoñezo de leis, pero sí me plantexan bastantes dúbidas á hora de esa adxudicación o recurso plantexado. Tanto, máis sobre todo, pois, por non cumplir as prescripcións técnicas de unha balsa de xurros que sí era necesario, tendo en conta a produción de xurros. Tal como se recolle na oferta adxudicataria que recría Castro SL, fala de que se xenera en esa explotación 25.522 metros cúbicos ano, cando temos unha balsa que só ten unha capacidade de 5.780. Independentemente que o que plantexan que podría ser xestionar eses recursos externamente, o que sí está clarísimo que non temos capacidade de almacenamiento. Si esa mesma oferta plantexa que o terreo é capaz de asumir 8.756 metros cúbicos ano, con esa capacidade de almacenamento non seríamos capaces ni sequera de almacenar para despois plantar o millo e aportar ese xurro ás terras. Entón, a maiores, o que me fai ter realmente desconfianza é que se basean vostedes en un informe técnico asinado polo director da granxa que é o máximo responsable da desfeita a que chegou unha explotación punteira na nosa provincia, que era un referente para os gandeiros, tanto a nivel productivo como a nivel xenético. De logo, se estaba facendo unha labor moi importante, era un referente, tiñamos un ganado de alta selección e agora o que temos é unha desfeita de vacas. Unha granxa que non é capaz de producir alimentos para o seu autoconsumo, vacas que morren, vacas que non producen, terreos baldeiros. Entón, non me parece o máis axitado que unha persoa que é o máximo responsable, como ben digo, sea o que asine un informe que avale esta adxudicación. Por todo eso, lle pido, si quere contar co apoio do Partido Popular, que o deixen en riba da mesa, que esta adxudicación non se faga ata que se resolva o recurso que está plantexado ante o Tribunal Administrativo Central de Recursos Contractuais. Co retraso que levamos xa de 2 anos dende ese anuncio de posta en marcha, un par de meses máis non importa, nin vai a influir moito máis no desenvolvemento do sector gandeiro da provincia de Lugo, créame vostede. E, desde logo, o Partido Popular, como xa ayer reiterei máis dunha ocasión, está a súa disposición e, unha vez resolto ese recurso, nos absteremos ou incluso votaremos a favor da adxudicación, pero sempre e cando teña o respaldo xurídico para esa adxudicación. O que non queremos é comprometer xudicialmente esta institución
e ser nós cómplices e responsables de eso, e, ademais, a posible contrapartida ou indemnización si prosperara ese recurso. Lóxicamente, lle lo reitero, retiren vostedes esta proposta e poden contar co Partido Popular para colaborar a que ese centro de recría se poida abrir e con todos os condicionantes legais e sin que poida haber ningún tipo de reproche legal. Non sei a postura que tomará o Bloque Nacionalista Galego, pero, dende logo, se vostedes continúen con isto, o Partido Popular terá que votar en contra. Imagino que o Bloque Nacionalista Galego, consecuentemente, que igual que o fixo cos catamaráns na Ribeira Sacra, e pensando que iso podría finalizar en unha xudicialización, pois serán consecuentes tamén á hora de toma de decisión e á hora de postularse en esta adxudicación. Moitas gracias. 6 minutos, o BNG. Agradézolle, bos días a todos e a todas. Agradézolle os consellos que nos fan desde o Partido Popular, pero, temos o noso propio criterio neste caso. Aquí hai dous debates que creo que son distintos e habría que diferenciar, e que creo que non se poden, aparte, misturar. Por unha banda está o que é a cuestión o centro de recría en sí, é dicir, se unha institución como unha Diputación Provincial debe ter ou non, dentro das súas funcións, dentro das súas competencias, a xestión dun centro de recría. Nós, personalmente, políticamente, pensamos que non é o caso. Isto deberá ser un traballo que deberá levar adiante a Consellería do Medio Rural. E, por outra banda, está o que aquí se discute realmente, do que temos que falar, que é a propia concesión, a propia adxudicación a unha empresa da xestión deste centro de recría. E é certo que, tal como explicaba o señor Ulla, que aquí hai, cando menos, algunha cousa que non parece, non sei se moi correcta ou non. Eu que un contrato deste calibre se lle adxudica unha empresa que ten unha antigüedade desde febreiro deste mesmo ano, cando menos non me parece moi elegante, pero supoño que cumprirá as bases, imagino, non? Que así serían redactadas. Cando o que está claro é que, que hai un recurso de outra empresa e que o tema está no aire, por así decirlo. Nós non vamos votar en contra desto, se non fomos á propia mesa de contratación, pois non ten sentido que agora tampouco nos opoñamos, pero tampouco vamos facer a favor, polo mesmo sentido, non? Se non participamos no que é na propia adxudicación deste contrato, pois non ten sentido que aquí nos posicionemos nun lado ou outro. E máxime cando está pendente dunha sentencia judicial. Eu non sei se pode deixar encima da mesa ou non, aparentemente parecería un pouco lóxico, pero, nós, en todo caso, tanto nos estaremos hoxe como posiblemente o próximo día que volva, se que volve a este pleno. 3 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Para decidir se se deixa encima da mesa ou non, deberíamos aclarar algunhas cuestións, porque é verdade que se ten presentado un recurso contra un trámite, non contra unha resolución, non contra un acto de resolución. Existen informes de que o trámite non é recurrible, que é o recurso, non? Pero, de todos modos, preséntase ante o Tribunal de Recursos Contractuales. Aquí faise saber, notifícase que se vai presentar ese recurso e tamén a empresa que está proposta como adxudicataria resposta a esas alegacións que fai a empresa Ganados Deus. Desmonta unha das cuestións que di vostede, señor Rulla. O que di a empresa que se propón como adxudicataria é que se pode construir a balsa nas dimensións que se considere e, independientemente de que se construa ou non se construa, a inversión, o investimento da balsa vai a ser reinvestido nas melloras ou nos acondicionamentos que se considere por parte desta administración no centro de recrías e, finalmente, se demostra que hai outras solucións máis viables económica, técnica e medioambientalmente para o tratamento ou para o almacenamento dos purins. Dende logo, aprobalo hoxe significa unha nova traba, un novo retraso para a apertura
do Centro de Recría da Granxa Galloso Castro. Despois das apreciacións nas que vostedes teñen a costume non só de trasladar unha desconfianza desacertada sobre os traballadores da Diputación, senón de tratar de verter outras difamacións, porque non son outra cousa, eu creo que esa é a verdadeira vontade que está detrás do Partido Popular. Lembrar que o Partido Popular, que cando o que hoxe actúa de portavoz en este asunto tiña responsabilidades de goberno, contramaniobra para que o Centro de Recría non sexa xestionado cunha concesión dirixida, tutelada, vixiada e perfectamente definida en Deputación de Lugo, senón que intentan facer unha concesión de manial, é dicir, intentan deixar o Centro de Recría en mans privadas sin case potestade de tutela ou de seguimento por parte da Deputación Provincial de Lugo. E hai outros detalles que tamén son importantes, porque a vostede interésalle o discurso do alegante Ganados Deus, pero non entra tampouco en cal é a valoración da oferta de Ganados Deus. Ganados Deus é verdade que ofrece un prezo máis económico ao gandeiro que a que se propón como Recría, pero é que Ganados Deus tampouco se acomoda o planteamento dos pregos e das prescripcións técnicas da contratación, onde se plantexa que o Centro de Recría sea para a recría de novillas de leite. Ganados Deus abre a espita a que entren a posibilidade a que entre tamén a recría de carne, que todos sabemos que é moitísimo máis barata que a recría de leite. Polo tanto, aí é onde consiguen o abaratamento. Eu non sei se alguén valora este detalle. Non sei se alguén valora este detalle, pero iso está todo na documentación do pliego de contratación, das mesas de contratación da que os representantes do Partido Popular participaron e, por certo, como sempre, nunca dixeron nada en elo. Isto foi aclarado. Isto foi aclarado. E iso é a cuestión, e de verdade, digan que é o que pretenden. E se teñen un interés en que iso non sexa para ganado de leite, e sexa para ganado de leite e carne tamén, díganos xa. Se queren que realmente aquel investimento de 12 ou 13 millóns de euros sexa un cebadeiro para aprovisionar os matadeiros de alguna persoa que poida estar interesada e concurrindo a este procedimento, díganos xa, pero digan que para facer un cebadeiro non facía falta investir semexante cantidade de diñeiro. Eso é o que hai. E se hoxe isto sale aquí rechazado negativamente, tamén ten consecuencias para a Administración. Incluso para quen non xustifique convintemente votar en contra dos informes técnicos. Os informes non só da Mesa da Valoración, senón que os informes técnicos todos avalan o procedimento. Foi o procedimento máis transparente que se puido dar. Houbo participación no Pleno. O Pleno é o órgano de contratación, de feito. Participaron ustedes nas mesas. Puido participar o grupo provincial do BNG tamén. Foi absolutamente transparente. Eu entendo que non adxudicar é un prexuicio porque o Centro de Recría non pode abrir as súas portas o tan axiña como se desexaba por parte deste goberno que iniciou hai moi pouco tempo todas as tramitacións con esa proposta de iniciativa económica, etc. É verdade que parece que hai bastante interese, aunque despois traten de disimulalo con outra moción, de que os proxectos da Deputación de Lugo non poidan sair adiante e non poidan dar resposta tan rápida aos cidadáns como se merecen. Pídolle para valorar convintemente se queda este asunto sobre a mesa ou non, que aclare que se o Tribunal de Recursos Contractuales inadmite ou resolve desfavorablemente os intereses do recurrente ese recurso que presenta, se van a permitir, porque votar a favor hasta o vexo difícil por parte de ustedes, pero se van a permitir que se poida producir a adxudicación, porque, eso poderá pasar en un mes e pico. Se hoxe votan que non, empezamos de novo con todas as consecuencias que ten
e alguén terá que explicar por que o centro de Recría se vai ao ano 2018 e non pode abrir as súas portas no ano 2017. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Mire, señor Santos, a vontade deste grupo político e deste portavoz que lles fala, en este caso do medio rural, sempre foi colaborar que esas instalacións cheguen a bo porto e a funcionamento, incluso nos meses en que tivemos responsabilidade de goberno. E calquer día, e aquí se transmitiu, nos traballos que fixemos, incluso a opción que plantexa a empresa adxudicataria de externalizar o control de xuros é algo que xa estábamos traballando nós e xa estábamos en contacto con empresas que xestionan os xuros. Co cual, xa lle digo que estábamos traballando en eso. Pero si éramos conscientes de que non chegaba a balsa. Independentemente, iso hai que facer unha nova balsa. E contradícese vostede, contradícese no informe técnico en que se basan. Si vostede dice que hai o compromiso da empresa adxudicataria de facer a balsa, eu linme todo o expediente, non sei se vostede o fixo, eu creo que non, porque senón decataríase que en ningún lado se comprometa a facer esa balsa. En ningún lado. Incluso no informe técnico firmado pola persoa que lle decía antes, que, como non, responsable desa desfeita e, ao mesmo tempo, lóxicamente, político, porque foi alcalde dun concello, alcalde socialista do Concello de Triacastela, di que esos terreos donde se iba a executar a balsa se poden destinar e incrementarán o terreo para cultivo. Dígame vostede como pode ser as dúas cousas, que se faga a balsa e, ao mesmo tempo, que se incremente o número de hectáreas ou o número de áreas, porque non vai ser unha hectárea onde se executa a balsa. Non precisamos nunha hectárea, nin 20, nin 30 para executar a balsa. Dígame vostedes como pode ser as dúas cousas, porque eu eso sí que non o acabo de entender. E non necesito ser ningún xurista para entender eso. Independientemente deso, vostede mezcla moitas cousas. Este grupo non ten interés por ningunha empresa. O único interés ten é que a empresa adxudicataria o faga no seu momento sin ningún problema xurídico. O que non queremos é que dentro dunhos meses un tribunal diga que todo o proceso estuvo viciado, hai que inicialo de novo e teñamos que indemnizar a empresa adxudicataria que xa iniciou a recría. Iso é o que este grupo non vai apoiar nin vai a permitir. Estamos lle dando oportunidade de que rectifique eso, deixalo enriba da mesa, que se pronuncie o tribunal e, dende logo, sí que o facilitaremos e non poremos trabas. Pero en ese caso, si teremos o respaldo xurídico que non vai acontecer eso. Falaba vostede da empresa Ganados Deus, que plantexaba facer un cebadeiro. Creo que nas instalacións da Granxa Gaioso se fai unha recría de gando de carne. Eu creo que na provincia é tan importante o sector leiteiro como o sector cárnico. Polo menos para este portavoz ten tanta importancia. E como profesional do sector, traballei e traballarei para potenciar tanto o sector leiteiro como o sector cárnico. E vostede que ven dun concello no que hai importantes explotacións cárnicas tamén, debería defendelas. E xa lle digo, nas instalacións da Granxa Gaioso hai un convenio con a Cruga tamén para recriar novillas. Por iso é a importancia do sector cárnico tamén. Seguramente que esta empresa cometeu un erro. Non sei se cometeu un erro presentando o aval desas explotacións, pero eu, lendo tamén, na literalidade, vexo que hai compromiso de 20 explotacións gandeiras da provincia. Eu non vexo que poña explotacións gandeiras de leite por ningún lado. Si nos atemos o tenor da literalidade, e xa digo, repito yo mismo, non son ningún xurista nin me compete resolver este recurso. Nin defendo os intereses de ningunha empresa, pese a que vostedes intencionadamente digan que sí, por ser unha empresa do Concello de Begonte. Non, dende logo que non. O único interés que temos é salvaguardar o prestixio desta institución e non xudicializar esta institución. Por eso lle digo que retiren vostedes isto, agardemos a que o tribunal se pronuncie e, en ese caso, igual que yo dixen ao seu compañeiro, téñennos vostedes a súa disposición. Non vamos a
torpedear nin entorpecer esa infraestructura. 13 millóns, máis de 13 millóns de euros investidos, cree que seríamos tan insensatos de non traballar, aínda que pensemos, e coincido co portavoz do BNG, que esta institución non tiña que haberse involucrado en este proxecto, que hai moitas máis formas e mellores de axudar ao sector gandeiro, leiteiro e cárnico da provincia con ese investimento. Pregúntenlle vostedes aos gandeiros. É que só unha achega directa, repartindo os fondos entre as explotacións, sería moito máis rentable. Os gandeiros o houvesen preferido. E non teríamos este problema hoxe. Pero é que como vostedes non consultan nada, improvisan, se lles ocurren, teñen ocurrencias. Claro, chegamos a este punto. Teñen vostedes o compromiso meu e o deste grupo en apoiar e non torpedear. Está nas súas mans. 3 minutos o vocero do BNG. Nós, según vamos oindo a discusión sobre este tema, cada vez nos reafirmamos máis, non? De que é unha discusión técnica, nin o meu compañeiro nin eu temos os coñecementos suficientes para poder avaliar unha discusión técnica deste calibre, e co cal ratificámonos na nosa posición de abstención. En todo caso, matizar, non? Que nunca se trata de cuestionar en ningún momento o traballo dos técnicos que levaron a cabo o proceso de adxudicación. Eu, cando dicíamos antes de que non parece moi elegante que se adxudica unha empresa que ten ainda non 4 meses de antigüedade, en todo caso a culpa non é dos técnicos, a culpa será das bases, imagino eu, non? Iniciais, non? En todo caso, insisto que non temos coñecemento para poder decantarnos ou decidir que a oferta é mellor, porque sinceramente non o sei, e canto máis ollo, menos o sei. O que sí me parecería de recibo, e creo que así, non sei se entendín ben o portavoz do Goberno, que deixalo hasta que mirar se admite a trámite ou non o recurso. Entendín ben? Entendín ben que propoñías deixalo a ver se admitía a trámite ou non o recurso. Unha vez pronunciado o tribunal, se lle daba a razón ao órgano ou á mesa de contratación, se iba a ratificarlo ou iba a seguir na mesma postura. Bueno, eu pareceme que sería bastante coherente, non? Ou bastante lóxico esperar, a ver, incluso para evitar posibles malos maiores, pero, bueno, é unha decisión que ten que tomar o Goberno. En todo caso, chegado o momento, dende o BNG, aínda que, insisto, é un proxecto que creo que non entra dentro da nosa política que defendemos para as diputacións, e é certo que co diñeiro que hai investido non se pode deixar eses recursos tirados, non? En todo caso, unha vez que se pronuncie o tribunal, se o tema sigue bloqueado, tamén nos ofrecemos a intentar buscar unha saída para, cando menos, poñer a funcionar, poder sacar algo de rendemento eses cartos que hai investidos, non? O que é ridículo é que esteñan tirando diñeiro e que eso non esteña funcionando. Ora, pareceríame coherente que se esperara a ver se, cando menos, o xulgado admite a trámite ou non o recurso correspondente, o tribunal, perdón, que do cal non teño nin idea, nin a máis remota idea, se teñen razón ou non, se é unha empresa ou outra que debe levar a adxudicación. Eu parecíame bastante prudente esperar, que canto pode ser eso, un par de meses. Depois do tempo que levamos esperando, tampouco sería un tempo excesivo. Un minuto para rematar o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. Eu saco dúas conclusións. Hai unha verdadeira intención de intentar meter recría de carne ou vacas de carne no centro Galloso Castro. Eu creo que se constata que finalmente o Partido Popular está detrás desta maniobra, cando menos dilatoria. Inda así, vámoslles a coller o guante e esperemos que non sea unha trampa para poñer unha pedra máis no camiño dun centro que vai a ser de verdade, pese a que non o gobernan vostedes, de referencia lucense, de referencia galega e de referencia nacional. Nos preguntámoslle aos gandeiros, e os gandeiros tamén nos preguntan
cando abre o centro de recría para vacas de leite, porque as de vacas de carne xa se está facendo recría, como ben dicía vostede, con un convenio de Acruga. Co cal eu propoño ao presidente que deixe o asunto sobre a mesa. Esperemos que nun mes haxa o pronunciamento do Tribunal de Recursos Contractuales e que as palabras dadas hoxe aquí se cumplan en previsión de que eu creo realmente que o Tribunal se vai a pronunciar dándolle a razón a quen propón esta adxudicación. Ben, debatido a proposta, creo que a intención é que quede sobre a mesa e esperar a que resolva o Tribunal de Recursos Contractuales. Tamén hai certo compromiso por parte dos grupos de apoialos se é así, non? Entendo. Sexto punto. Sexto, proposta de nomeamento de representante da Corporación no Padroado do Museo do Pobo Galego. Non sei se queren debate, cambiar a... Digo que non sabemos cal é a proposta de nomeamento. Non, a proposta é Pilar García Porto, non sei se estaba aquí, non. Non sei se hai votación, se queren, están de acordo. Unanimidade. Sétimo punto. Sétimo, moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia ao arranxo da estrada LU 636 Sarria LU 546 Becerreá. 6 minutos o voceiro do Goberno. Gracias, señor presidente. Non creo que sean necesarios. Todos conocemos cal é o estado da carretera Lugo 636 de Sarria a Becerreá. Pódese dividir tranquilamente en 3 tramos. É unha carretera que comeza no concello de Sarria, discurre por Sarria, Láncara, Baralla e Becerreá e ten un tramo do quilómetro 0 ao 16, que é un trazado acondicionado de maneira extraordinaria, podemos decir a un nivel alto, presenta rotondas, ten interseccións a nivel costral necesarios carriles de espera e incorporación, está firmada en aglomerado en Quente, a carretera está señalizada horizontal e verticalmente e presenta incluso aceras en varios tramos do mismo trazado e conectas revestidas de hormigón. Hai que decir que este tramo é un tramo extraordinario e de boa calidade. Outra cousa xa cando chegamos ao Concello de Láncara, a partir do quilómetro 16 ou 18.500, donde o que se fixo, aproveitando a volta ciclista, foi, en principio, facer unha fase de 2,5 km de aglomerado en Quente, pero co trazado que había de 2,80 de media, o sea, 5,6, que en algúns casos, ademais, dificulta o tránsito entre dous camións. É un trazado sinuoso, sin ningunha bionda de protección, a pesar de que ser técnicamente necesaria e obrigatoria en moitos tramos, que está incumplindo a lei. Presenta unha señalización moi elemental. Do 18.500 ao 30.940, que é en Becerreá, termina o aglomerado dese tramo intermedio que estaría no trazado existente de aglomerado, pero que non tería as melloras e as características do anterior, desaparece xa ao entrar no límite do Concello de Becerreá. Volve a ser, como é toda ela, obviamente un trazado sinuoso, unha calzada de 5,40, o único que hai unha línea divisoria de pintura blanca no eixe, ten tratamento bituminoso, ou sea, gravilla solta, o firme está totalmente agotado, deteriorado, presenta numerosos blandós, deformacións longitudinales e transversales, presenta unha gran cantidad de baches e tamén debido á antigüedade do firme e o agotamento, pois, en canto se presentan chuvias, inda que se rebache, volve ter baches ao momento. Presenta unha señalización vertical moi elemental, ten poucos tramos de bionda, nos que existe necesario facer mención que esta carece dos obligatorios terminales de terra nos extremos, carece de calquer tipo de protección para motoristas, etc. O sea, ten un trazado, podíamos decir, pois casi, para ser unha carretera autonómica e que cumple unha vía de importancia que ten, porque conecta
as localidades de Sarria, parte de Baralla, Láncara e Becerrea, ca A6, pois nunha situación bastante deteriorada, envellecida, en un estado pois, que non é aceptable para a circulación. Por todo elo, o que lles pediría aos grupos é que aproben a proposta e se dirijan á Xunta de Galicia, que tiña xa compromiso de arreglar a fai anos, porque o compromiso era facer a primeira fase de Sarria a Sá e continuar co mesmo trazado hasta Becerrea. Eso paralizouse. No goberno tripartito non pudo ser porque se fixeron fortes inversións na carretera de Navia e en outras carreteras da zona da montaña e estaba previsto facela na época seguinte. Foron só 4 anos e, repito, non se pudo levar a cabo. Eu espero que a Xunta de Galicia, despois de 10 anos, pois que poda levar a cabo esta reparación e facela nas mesmas condicións, polo menos, que está o primeiro tramo. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o vocero do BNG. Simplemente para anunciar o noso voto favorable a esta moción. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Sí, bos días. Bueno, simplemente tamén de forma moi breve anunciar a nosa intención de apoiar lóxicamente esta moción no sentido de recoñecer a importancia que esta infraestructura ten para as comarcas de Becerrea e de Sarria e a súa conexión coa autovía A6. Creemos que esta infraestructura é a saída natural destas comarcas cara a A6, cara ao resto do Estado, é a saída natural cara á capital do Estado. E sí que é verdad que un pequeno análisis dese estado da carretera co que coincidimos plenamente pois nos leva que efectivamente dos 32 kilómetros que ten a carretera os que están arranxados son prácticamente 12 que son dende Sarria hasta Sá. En todo caso, esa inversión, no seu momento pola Xunta de Galicia, co Partido Popular no goberno, foi de 8 millóns de euros, e, efectivamente, sufriu un parón coa chegada do bipartito da Xunta de Galicia, que deixou de priorizar a continuación desa obra e quedou aí estancada mentras, claramente, pasaban os anos sin que se rematara ese proxecto. É certo tamén que actualmente a Xunta de Galicia está tamén dando unha solución a saída da comarca de Sarria de todo o centro da provincia cara a A6 a través da conversión da vía de alta capacidade entre Sarria e Nadela coa súa conversión en autovía, que actualmente está xa adxudicado o proxecto para a execución do primeiro tramo entre Sarria e Nadela, estrictamente entre Sarria e Pobla de Sanxiao, pero, bueno, en todo caso, esta infraestructura é importante para Sarria, importante para Becerrea, nos a apoiamos e simplemente, pois, bueno, recordar estes datos porque é importante saber que se fixo, onde se parou e onde estamos ahora mismo. 3 minutos o vocero do Goberno. Nada máis, agradecer en principio o apoio de todas as forzas políticas, recordar que é certo que o tripartito paralizou a carretera, pero obviamente porque se decidiu naquele momento facer a carretera de Navia a Becerrea, inversións na carretera de Fonsagrada con Asturias, o sea, quero dicir que na comarca da montaña neses 4 anos hubo unha forte inversión do goberno do señor Touriño. E esa previsión tamén de Sarria tamén foi posible gracias ao goberno do señor Touriño preveu xa o doble carril, que usted sabe que naquel momento non iba previsto. Fora polémicas, existe tamén un ramal desta carretera que vai hacia Tricastela, que, como sabe, había unha especie de convenio para non escoller kilómetros da Xunta, e Xunta nosa, que tamén está tamén bastante mal, hasta empalmar ca carretera da Diputación. Eu creo que debía de facerse unha actuación conxunta ou incluso levar a cabo esa proposta de renegociar o intercambio de kilómetros de carreteras a facer posible que unha carretera que discurre e que é propiedade de 2 ou 3 administracións ou sea dunha sola, porque eu creo que xa hai voluntad política e fácil. Agradecerlle que a Xunta de Galicia, que xa leva 8 anos e algo máis, pois que se acorde esta carretera e a poda facer. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero de BNG. Entonces creo que hai unanimidade, non? Octavo punto. Perdón, octavo punto, sí. Oitavo, moción do Grupo Provincial Socialista para instar a Xunta de Galicia a actuar ante os danos producidos polas adversidades climáticas no sector vitivinícola da provincia de Lugo. Neste punto hai 3 propostas similares. Propoño debatir as xuntas e despois que se cheguen as conclusións que lles pareza. 6 minutos o vocero do Partido Socialista.
moitas gracias. Bueno, hai tres propostas que todas apuntan na mesma liña, con certas diferentes, con certos matices que as fan diferentes. A nosa proposta é que esas tres mocións se engloben nunha soa, que se aproben todas, se é posible por unanimidade, porque todas se complementan unhas con outras. E comezamos pola que propón o Partido Popular, que insta a Xunta de Galicia que estableza unha liña de axudas dentro da legalidade destinada a financiar os gastos de repoda, replantación e tratamentos fitosanitarios dos viñedos afectados pola xeada. Eu creo que dentro de esa proposta pois entra tamén sin problema ningún a do Bloque Nacionalista Galego, que pide establecer con carácter urxente contactos co sector agrario para a avaliación do territorio afectado e as dimensións desta, e tamén establecer unhas liñas de axuda para apoiar as explotacións afectadas que abrangan tanto a compensación polas perdas de produción xa previstas para este ano como as medidas precisas para a recuperación das plantacións afectadas que permitan a plena recuperación da produción no seguinte ciclo productivo. E tamén é perfectamente implementable a proposta que elevamos dende o Grupo Provincial Socialista instando a Xunta de Galicia para que realice ese estudo que permita a avaliación urxente e inmediata do impacto das inclemencias meteorolóxicas acaecidas nos últimos días e por todos coñecidos e das perdas económicas ocasionadas de maneira específica aos membros do sector vitivinícola das distintas denominacións de orixe, pedindo tamén á Xunta de Galicia a que abra unha orde de axudas dotada de orzamento suficiente dirixida fundamentalmente aos membros do sector vitivinícola das diferentes denominacións de orixe para paliar os danos e realizar os pertinentes traballos de recuperación da colleita naqueles casos nos que aínda sexa posible recuperar algo, pero tamén instar a Xunta de Galicia a que elabore a regulamentación necesaria para establecer no sector agrario dotacións orzamentarias anuais capaces de atender directamente as perdas produtivas ocasionadas polas inclemencias meteorolóxicas, así como dotar de recursos económicos concretos os organismos de investigación agrícola dependentes do Goberno autonómico para promover a aplicación da tecnoloxía na predición e prevención destes sucesos. Os cambios na climatoloxía están aquí, son innegables e hai que tomar conciencia de que efectivamente son así e non se pode esperar a que se produzcan para dar unha resposta. Ten que haber unha previsión, ten que haber tamén unha previsión non só para as inclemencias meteorolóxicas, senón para outras situacións que non só xeren alertas, senón que poñan en risco as colleitas ou o que pode producir a terra nas mans dos nosos agricultores. Eu creo que son perfectamente implementables as tres, esa é a nosa proposta, estamos dispostos a votar as tres conxuntamente, por separados, como consideren, e polo menos dende a provincia de Lugo que emane cara ao Parlamento de Galicia, cara á Xunta de Galicia, ese consenso de que é necesario estas axudas sin outros debates como o que se ten producido no Parlamento. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. Bos días a todos. Eu creo que hoxe os viticultores da Ribeira Sacra están do Araboa, os tres grupos do Goberno e os dous da oposición, parece que nos preocupamos por as xeadas. Certo é que cada un a destempo. É dicir, as preocupacións hai que tomalas a pé de campo e o día seguinte. Desde este grupo, o primeiro que fixemos foi visitar as zonas afectadas, falar cos profesionales do sector, falar co Consello Regulador, traer a Comisión de Agricultura a que visitara as zonas afectadas e ver que solucións se podían poñer encima da mesa. O sea, facer aportacións técnicas e aportacións políticas, e a propia conselleira pois se desplazou aos distintos concellos afectados por a xeada, tanto nesta denominación como en outras. Pero, bueno, eu creo que ao final o que importa é remar todos na mesma dirección e nesa parte é onde estamos. Eu creo que hai unha moción presentada por o BNG que, efectivamente, podemos matizar algún tema un pouco alarmante na exposición de motivos cando fala dos porcentaxes de viñedo afectado, porque non nos podemos olvidar dunha cousa moi importante. As xeadas sempre son máis
do que ao final son. E, cando chega o ano 2018, temos que presentar no mercado unha colleita. E se presentamos unha colleita dicindo que arrasou o 90% do viñedo, pouca cosecha vamos presentar, cando ademais non é certo, cando ademais é un error grave. Pero, bueno, máis alá deso, o que me importan son os acordos, e neses acordos van nese sentido. En canto ao Partido Socialista, pois eu entendo que cando o Partido Popular anunciou nos medios de comunicación e presentou cumplindo co que marca o ROF en tempo e en forma esta moción, logo vimos a do Bloque Nacionalista Galego e o Goberno, pois unha vez máis, xoga con esa ventaxa que ten o Goberno e parece ser que a última hora, dado que BNG e Partido Popular presentan unha iniciativa para solicitarlle á Xunta pois que este do lado dos viticultores, emenda a súa plana e nos presenta unha moción que, desde logo, dado que teñen un alcalde magnífico da Ribeira Sacra sentado na súa bancada, se pediran consello para facer esta moción, cando menos diríalle que dice algunhas barbaridades. E permíteme que lles diga por que é importante. Voume á súa exposición de motivos e dime: estragáronse uns 16,3 millóns de kilos de uva, o que supón que non chegarán ao mercado 21,7 millóns de botellas de viño. Claro, isto pois é certo que xa nos falaban dun milagre bíblico, que era a multiplicación dos panes e dos peces, ou nas bodas de Caná, que se transformaba auga en viño, ou o dios Baco, que facía destas cousas. Pero claro, mire, na Ribeira Sacra, entre outras cousas, temos a ben facer o viño con uva. E claro, de 16 millóns de kilos, que lle podo dicir que é un dato totalmente falso, hoxe os consellos reguladores das 4 denominacións de orixen afectadas xa fixeron un primeiro sondeo das zonas afectadas e puxeron a disposición da Consellería de Agricultura as primeiras estimacións. Estimacións que día a día van baixando e falan de entre 1.800 e 2.000 hectáreas afectadas. É dicir, sempre tendo en conta que os propios consellos reguladores representan a viticultores e adegueiros, por lo tanto, entendemos que son datos de máximos. Esas 1.800, 2.000 hectáreas, por desgracia, por os viticultores, non producen nin a mitad deses 16 millóns de kilos, pero que sí que xa roza o esperpento é, con 16 millóns de kilos, facer 21 millón de botellas de viño. Mire, o aproveitamento neto das denominacións galegas, a que está máis á cabeza é o ribeiro, pois dado o seu suelo, dado a súa tipoloxía de uva, o aproveitamento está en torno a 0,70. Na Ribeira Sacra é sensiblemente inferior, está en torno a 0,63, 0,64, ten sacado algún ano o 0,67 de aproveitamento. Co cual, xa non xugando con que non estamos de acordo co dato afectado, eso é unha multiplicación. Pero logo síguenos no texto da súa moción. Eu entendo que esta moción fixeron a prisa correndo. Eu entendo que cando viron a do BNG e cando viron a do Partido Popular, puxeronse a traballar, porque cando nos chegou a orden do día, que foi o xoves, todavía hasta ben entrado venres, pois foi imposible que desde os servicios de actas coñeceran se había moción ou non. E eu entendo que, ademais, pois podían estar ustedes pendientes de se había viaxe ou non viaxe a ese Congreso de Madrid e non a poderon facer mellor. Pero, mire, fálanos e dice noutra parte da súa moción: a maior parte dos racimos xa estaban formados e, por tanto, o dano foi moi importante. Home, mire, as xeadas foron as noites do 26, do 27 e do 28 de abril. Pasou un mes e 2 días e todavía estamos en plena floración. Pero, bueno, me imagino que aquí esta moción, desde logo, tuvo unha dirección política e tuvo que ter un equipo humano multidisciplinar facendo. Desde logo, aquí ves a mando un enólogo, aquí ves a mando un matemático e a mando Dios Baco. E logo dinos unha cousa que lle molesta moito ao sector, porque o sector ten que salir ao mercado. Ribeira Sacra leva moitos anos traballando en pro dunha calidad, en pro de asentar un produto no mercado e tal. E o que non é certo é que esta xeada, que foi dañina, que foi mala e que nos fixo moito daño, o que non é certo para nada é, como ustedes rematan con estas profecías, dicir que lles vai impedir aos viticultores cumplir con 3 parámetros que son os únicos que lle permite cumplir con creces, que dice que as expectativas de calidade. Mire, a calidade este ano, é certo que todavía faltan 4 meses para
porque se comeza a vendima e, por tanto, por desgracia, pode pasar de todo. Pode chover, pode xear, pode granizar, como pasou o ano pasado, e poden pasar moitas cousas. Pero, se se cumplen as expectativas, hai unha colleita sensiblemente superior á do ano pasado e, por tanto, as expectativas son de que non hai ningún tipo de botritis, a colleita é moi sana e eu creo que vai haber no mercado unha gran calidade de viño. Por tanto, expectativas de calidade non. Podremos falar de cantidade, que tampouco. Dice de recolleita. Home, mire, isto é un principio básico. Xa hai xeada e hai menos colleita, a recolleita tampouco a facida. E logo da venda. Mire, as grandes denominacións de orixen, a Rioxa, cando hai estes problemas de xeada, porque falamos de que estas xeadas afectaron a medio Europa e, desde logo, a toda a parte norte deste oeste de España. É dicir, estas xeadas non só afectaron ás denominacións galegas, senón que moito a Rioxa, moito ao Alto Aragón, moito a Álava, e, por tanto, o que facemos, a xente que vive da viticultura, é que cando hai esas xeadas o que se aproveita é para facilitar a venta. É dicir, hai un nicho de mercado para poder colocar o viño, o que fan é un repunte en positivo dos precios, entonces as xeadas consecuencias moitas e graves, pero desde logo non na venda, que a vai favorecer, porque vai haber posiblemente menor produto e, por tanto, máis fácil de colocar, non na recolleita e, desde logo, en ningún caso, na cantidade. Pero logo hai unha parte na que, home, hai que ser sensible cos viticultores. Remato, presidente. E minten dunha forma exagerada. E dicen que a Xunta de Galicia abriu un precedente na zona de Doade, que é unha zona importante da Ribeira Sacra, pagando, o ano pasado, entre 7 e 15.000 euros por hectárea para paliar os danos. Isto é tremendamente falso. Isto é un insulto aos viticultores, porque ningún viticultor cobrou. Mire, o que se pagou foron exactamente 7.000 euros por hectárea, non hasta 15.000. E dentro do que era a normativa europea de minimis, pagouselle o que máis se lle pagou 15.000 euros. Houbo xente con 7 hectáreas afectadas, houbo xente con 8, e por esas 7 ou 8 cobraron o máximo que se permitía dentro desta orden normativa europea de minimis, que era 15.000 euros, co cual, houbo señores que cobraron 1.800 euros por hectárea. E, por tanto, a esa xente que non cobrou ese diñeiro, que se lle plantea ahora decir que cobraron 15.000 euros por hectárea, facelo nun documento que se presenta e firmado por un portavoz a un grupo, cuando menos, é, de alguna maneira, un pouco exagerado. E logo, xa para rematar, que o presidente me está advertindo co tempo, dice que a falta de previsión culpan a Xunta de que, de alguna maneira, xeara. Home, mire, xear xea, por desgracia, todos os anos, nas zonas de viñedo non todos os anos, pero sí cada 8 ou 10 anos, e, bueno, eu non sei se cando ustedes tuveron a sorte de gobernar esta autonomía, este país, pois alá o señor Laxe, ou despois máis tarde o señor Touriño, por fixo un decreto prohibindo as xeadas ou algo por estilo. Eu creo que na parte onde todos nos unamos para pedirlle á Xunta de Galicia que teña sensibilidade, como xa está a ter, como xa está a demostrar e como xa está a tomar medidas para o sector, estamos de acordo. Pero, home, cando presenten unhas mocións nun tema sensible, o que non podemos facer é decir cousas que van contra a natura. Moitas gracias. 6 minutos o Benega. Sí, eu non quería gastar os 6 minutos como fixo o señor Armesto. Seguinlle a intervención e había momentos en que me perdía, porque eu estaba pensando en como imos facer para ver o que nos une e non o que nos separa. Ou seja, eu teño aquí apuntados 3 puntos da moción do PSOE, 3 puntos da moción do BNG e 2 puntos da moción do PP. Entonces haberá que sacar un único punto, ou 2, ou 3, non? Que é o noso objetivo, tal como decía o señor Armesto, que hoxe estaban de noraboa os viticultores, pero, bueno, se vimos aquí a reproducir un debate e tú máis, pois, claro, nós tamén temos que falar, e tamén temos que decir cal foi o papel da conselleira. Parece moi ben que a conselleira visitara a zona, pero coas visitas ás zonas, cando hai catástrofes, non se solucionan as cousas, non? Hai un goberno, hai un executivo, que neste caso ten maioría absoluta o Partido Popular, e é quen ten que tomar decisións. Fai pouco debatiuse no Parlamento de Galicia unha proposición non de lei defendida polo compañeiro Mini Rivas Cruz, igualita que esta moción, e o PP ali votou en contra. Por lo tanto, entonces, ser un pouquiño serios todos. Eu espero que aquí o PP, pois,
tal como usted dixo na primeira intervención, que lle parecía moi ben a nosa proposta, aos seus compañeros do Partido Popular en Santiago no Parlamento non lle pareceu, pero bueno, eu agradezo que lle pareza ben, e entonces, agora, entre os tres, faigamos propostas aquí, neses tres e 2 puntos de acordos que hai, para ver que é o que sacamos en limpio, que é o que nos une. Non, ese é o obxectivo do Bloque Nacionalista Galego, foi no Parlamento tamén, lamentablemente pois non se chegou a ese acordo por culpa do Partido Popular e pois agradecemos que o PP intente autoemendarse a plana e daqui saia ese acordo. Se a todos lles vale a nosa proposta, efectivamente, na exposición de motivos os datos non están ao 100%, vou a darlle a razón, referíase ao país, pero non se refería exclusivamente á provincia de Lugo. Reconozo que había que traer os datos moito máis aquilatados e eu, a proposta que faigo é que eses puntos de acordo que pon o Bloque Nacionalista Galego en riba da mesa, pois lle valen a todos ben, e senón a nós tamén nos valen os dos demais. 3 minutos o vocero do Goberno. Moitas gracias, señor presidente. E, señor Armesto, vene demostrar vostede moitísima comprensión do mundo do viño, pero moi pouca comprensión lectora. A nosa moción non di que se produzan 16,3 millóns de kilos de uva na provincia de Lugo. Está dicindo... Vale. De feito, tamén lle digo que utilizamos datos de unións agrarias, porque a Xunta de Galicia non publicou datos oficiais. É lamentable que non se poidan utilizar os datos oficiais, que nos valen a todos, e haxa que utilizar datos das organizacións sectoriales que están pendentes do sector. É verdade tamén que eu pensei que vostede se iba a quedar en esa posición de consenso dende Lugo que rachara coa postura do Partido Popular no Parlamento de Galicia que votou en contra de axudas directas aos viticultores. É verdade que as grandes bodegas están nunha posición de máis doada salida á situación provocada polas xeadas que os pequenos viticultores. Hai lomos nos que se perderon producións completas. Eso sabe vostede tamén como a min, e sábeno moi ben os viticultores. Entonces, eu creo que vamos a centrarnos no que nos une, que é a necesidade desas axudas, e recoñeza vostede que non é que o Partido Socialista prevea a Xunta ou pida a Xunta que prevea as xeadas, que prevea orzamentariamente que o cambio climático está aquí e que prevea orzamentariamente que todos os anos hai consecuencias dese cambio climático sobre unha ou outra produción, ou que está habendo novas pestes, novas plagas, como a da pulga guatemalteca ou a propia avispa velutina, que están aquí e que hai que telo previsto orzamentariamente, non esperar a que pase o problema, porque non é un incendio imprevisible. É unha consecuencia de un cambio climático que moitos se negan a recoñecer e que moitos se negan a investir concienzudamente para tratar de actuar sobre el e ter previsto que, cando teña as súas consecuencias, pois estas persoas non se queden desemparadas. O que estamos pedindo é que se rompa co discurso de que o que é asegurable non é subvencionable. O que estamos pedindo é que se atenda a todo o mundo, porque isto non é só unha catástrofe ou un problema pos produtores comercializadores, tamén pos de autoconsumo é un problema, como foi no caso da pataca. Esa xente, pois non podemos deixala tirada nin abandonada. Iso é o que estamos pedindo. E o demais é barullar por barullar. Eu creo que podemos. Hasta non temos nin que entrar na discusión de que punto metemos nun acordo conxunto. Votamos as 3 mocións e acabouse. Están as 3 aprobadas. E polo menos, pois, cando isto chegue ás instancias que ten que chegar, tomarán conciencia de que todas as posturas son respaldadas por todos os grupos políticos. E pois ali farán cada un os que representan o que representan. E non lle dean moitas máis voltas. É verdade que a xeada puxo nunha situación complicada a produción non só na Ribeira Sacra, é dicir, en todo Galicia. Vaya rematando, señor portavoz. Se queren crear noutros debates,
pois tamén encararnos. É verdad que hai un erro na escritura que de entre 7 e 15.000 euros é evidente que quer dicir que as axudas foron entre 7 e 15.000 euros, non por hectárea. Se eso sabe vostede, hombre. Non veña a rebuscar recovecos, non veña a buscar vostede recovecos que non son necesarios, que eso non está á altura da situación na que nos atopamos agora e do bonito xesto que podía ser hoxe precisamente aprobar isto por unanimidade e manifestar un compromiso pleno do pleno pola Ribeira Sacra e polos produtores de viño. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular, 3 minutos. Gracias. Mire, eu simplemente, estando de acordo e debatiremos agora a parte do acordo, eu o que teño que facer en nombre de un grupo e en nombre, si quere, hasta dunhos concellos que cando viron isto lle fixo gracia, é simplemente dicir, si sobre un texto se poñen unhas cousas que son ilegales, si se dice que unhos señores de a zona de Doade cobraron 15.000 euros por hectárea, home, mire, a 15.000 euros por hectárea que nos financien todos os anos, porque non hai esa rentabilidade. Por lo tanto, eu terei que dicirlo. E isto non ten nin que alporizalo nin nada, simplemente é unha moción mal feita. É unha moción feita a prisa e correndo e non consensuada co sector. Mire, o importante de cando se fai unha moción é falar a ca xente que se quere dirixir. É dicir, collan e vayan aos consellos reguladores, falen cos viticultores, falen ca xente que viviu e sufriu. Nós estamos de acordo nunha cousa. Primeiro, nas medidas que xa ten tomado a Xunta, que parece que non as coñecen, pero vamos a ver, a Xunta de Galicia xa sacou unha línea de axudas de hasta 1.400.000 euros para facilitar os traballos que teñen que ser a repoda, porque era vital volver a repodar, a replantación, nos casos onde houbera algunha cepa que secou, e envolver aos tratamentos fitosanitarios. E aí xa teñen unha línea de axudas. Creouse hasta 10 millóns de euros con líneas de crédito blando a interés de xuro cero para os viticultores. Pois ao mellor hai que ir máis alá, e nós vamos estar aí. Pero esas medidas xa están postas encima da mesa. E logo temos que avanzar nun tema que é vital para o campo. Mire, as xeadas non se poden prevenir. O que sí se pode prevenir son os danos, e o que temos que facer é avanzar, e o que está facendo o Ministerio e a Consellería dentro dos agroseguros. A Xunta de Galicia xa comprometeu 4,7 millóns de euros para incrementar as partidas nos agroseguros. Temos que facer unha conciencia dentro dos agricultores en xeral e dos viticultores en particular para ir e poder asegurar as nosas producións. A Xunta está cubrindo un 22% desa parte do agroseguro e incrementou-no con 4,7 millóns de euros máis para leválo ao tope legal. E o que temos que facer entre todos é esa concienciación. Estáse nun paso que é vital, que é dicir, sabedores de que os labregos a veces son moi reacios, aínda pagando mínimo. Usted pense que un seguro colectivo está en torno aos 200 euros hectárea asegurada. Pero a xente, pois temos que informar e dicir esa realidade. Temos que dicir que un seguro que é subvencionado para o campo. A Consellería está dando un paso máis. Está intentando que eses seguros os tomadores podan ser as propias denominacións de orixe. Buscar un marco normativo para que quen tome o seguro sea o Consello Regulador en representación de toda a xente inscrita que produce e vende uvas para o Consello Regulador e, por tanto, haber unha garantía de futuro hacia ese. Nós vamos estar de acordo con que se tomen as medidas de apoio desde esta institución e desde a Xunta sempre que vayan da man dos profesionales. É dicir, nós non podemos chegar á casa de ninguén e dicirlle como a teñen que arreglar. Os consellos reguladores xa elevaron unha proposta á Xunta de Galicia e hainos de todos os colores, están representados todos os sindicatos e todos os partidos políticos nos consellos reguladores. E eles que son profesionales elevaron unhas medidas. E eu que lle digo na nosa moción, que eu creo que usted dixeron que lle valía e a mí me vale perfectamente, e tamén os seus puntos, é instar a Xunta de Galicia a que en coordinación cos consellos reguladores faga unha valoración da superficie afectada pola xeada. E segundo, é que se cree unha línea de axudas para financiar o que realmente perderon, que foi repoda, que foi moi costosa, para plantación de novas cepas e para tratamentos fitosanitarios. En esa línea, saquemos os corpos das mocións, vayamos ao acordo e nos de acordo con sacar unha moción por unanimidade en defensa deste sector. Iso sí, sempre dentro da legalidade. Usted sabe que non pode haber axudas directas á produción, pero non porque o digamos nós, sino porque o dice o Goberno de España e porque o dice a Unión Europea, porque non podemos entrar dentro do mercado de libre competencia. Ahora, que máis dá co viticultor
reciba 3.000, 7.000 euros por hectárea en función de repoda, en función de replantación ou de tratamentos ou en función de outra cousa. O que quere o viticultor son os 7.000 euros. Por lo tanto, fagamos un acordo de que a Xunta de Galicia colabore cos consellos reguladores e que da man del tomen as medidas necesarias para defender o sector vitícola e que avancen, ademais, na proposta do seguro colectivo, dos seguros agrarios colectivos para todas as parcelas, para que, se isto se volve a pasar dentro dun ano, dentro de 3 ou dentro de 10, teñamos unha resposta axeitada. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro de Benega. Sí, bueno, eu creo que a segunda intervención do señor Armesto reafirmoume máis no que creíamos ao principio, non? O señor Armesto aquí veu a falar do seu libro. Aquí veu a tirar de argumentario do Partido Popular e, bueno, pois cada pau que aguante a súa vela. Flaco favor, coa súa intervención, lle está facendo aos viticultores. Obviamente, pois, siga a liña da conselleira. O mesmo discurso que lanzou a conselleira nos propios viñedos, que foi o titular de prensa, que non foi gratuito, que foi lanzado ali directamente, o que é asegurable non é subvencionable. Ou seña, señores, fáiganse seguros. Eu recordo, hai moitos anos, cando aos labregos se chamaban empresarios, cando aquelas loitas da cuota empresarial, que se dicía, nós non somos empresarios fora a cuota empresarial, ou seña, se trata unha explotación pequena, familiar, en moitos casos, como unha grande empresa. E detrás, pois claro, que hai intereses das aseguradoras. Curiosamente, o Partido Popular coincide máis cos intereses das aseguradoras, polo que dixo a conselleira, polo que dice usted, ca cos intereses dos viticultores. Se nos poñemos serios, pois poñémonos serios, non? Eu quero chegar a un acordo. No Bloque Nacionalista Galego queremos chegar a un acordo. Váleme a proposta que fixo Álvaro de todos vamos a votar a moción de todos. E así non hai nada que refundir. Eu voto a moción do PP a favor, usted vota a nosa moción, voto a do PSOE, os tres nos votamos as mocións e salimos. Porque, senón, o seu acordo dá-me a impresión de que ten algo de trampa. Dá-me a impresión de que ten algo de trampa. Lóxicamente, vai intentar salvar os muebles á Consellería. Vai intentar salvar os muebles á Xunta. Pois señamos valentes, eu vou votar a súa moción, vou votar a moción que presentou Álvaro e ustedes faigan o mismo. E xa está. Bueno, para rematar, como é un caso raro, pois se queren un minuto cada un e sacando conclusións, me parece que é máis lógico ou chegar a acordos para ter unha mesma moción, unha mesma... Vamos a ver, home, eu creo que sería chocante que hoxe aprobáramos aquí 3 mocións e eu xa lle digo que sin problema ningún. Eu creo que aquí o que hai que mandar é unha mensaxe de unidade e defensa do sector. Eu creo que o lóxico é refundir unha moción única, é dicir, con 2 puntos moi fáciles, nin poñemos os do PSOE, nin os dos TE, nin os de nadie, poñer 2 puntos moi fáciles e é que a Xunta de Galicia, de man dos consellos reguladores, que son quen representan o 100% dos viticultores e dos adegueiros, e onde estamos todos representados, tomen unhas líneas de axudas para sufragar as perdas que tuveron por as xeadas. E así de simple e así de fácil, e eu, desde logo, mire, eu creo que é o camiño que hai que seguir, é dicir, si queremos apoiar ao sector é ir unidos da man do sector. E é o que lles pediron o sector á Xunta de Galicia. Eu non teño que defender a conselleira, deféndesela sola, e neste caso, además, creo que se defendeu ben, non? Creo que hai unhas propostas. Por lo tanto, eu creo que o tema parte de aprobar unha única moción donde se lle pida á Xunta de Galicia que da man dos consellos reguladores atenda as súas peticións e cree unha línea de axudas directas para que podan, de alguna maneira, axudar a paliar os danos do viñedo. Se están de acordo, votámosla conxuntamente favorable. O texto está dicindo que é o segundo punto de acordo da moción do BB. Instar a Xunta de Galicia que estableza unha liña de axudas, dentro da legalidade, faltaría máis, destinada a financiar os gastos de repoda. Non. Eu creo que había que ir máis alá. Nese caso, era establecer liñas de axuda para apoiar as explotacións afectadas que abrangan tanto a compensación polas perdas da produción xa previstas para este ano como as medidas precisas para a recuperación das plantacións afectadas. Creo que vai máis completa, vai un pasiño máis alá no noso punto de acordo. Dice o mismo, pero vai un paso máis alá. Se vos vale, pois... Eu creo que
a favor, pero coa engádega de que nos vindeiros exercicios presupuestarios se conte coa dotación orzamentaria para dar resposta a estas situacións en caso de se producir. Que a Xunta de Galicia teña a previsión e tome conciencia de que isto é unha realidade que está pasando nos últimos anos. Eu creo que hai que incluir esa posibilidade. Que se cree axudas directas e que se teña a previsión orzamentaria suficiente para atendelo en vindeiros exercicios. Vamos a ver, mire, eu non teño inconveniente. Vou dicir, a Xunta de Galicia, desde sempre, ou a través do Fondo de Garantías Agrarias, xa ten eses imprevistos. Pero canto hai que dotar? Porque po ano que ven vai levar 2.000 hectáreas, vai levar 100.000, cantas vai? Que previsión quere facer usted? É dicir, a Xunta de Galicia xa toma esas medidas e xa ten ese fondo de previsións, pero usted pode prever nos presupostos desta Diputación as desgracias que lle van pasar nas carreteras ou nos edificios para deixalas previstas. Ante unha emerxencia, habrá que actuar con sentido común. Hai un fondo de garantía agraria e a partir de aí se actúa. En cuyo caso, mire, eu xa lle expliquei todo o que lle tiña que explicar. Nós estamos da man dos consellos reguladores onde se sentan todos. Se os consellos reguladores, mire, hai aquello de virgencita, virgencita, non me ayudes máis. Cando lle queiramos axudar a un sector, falemos co sector. Non pida usted o que o sector non pide, porque ao mellor estamos lle facendo dano. Non falemos do 50-70% de viña queimada. O sector agrario, as 4 denominacións conxuntamente xuntáronse e mire que están todos. E pediron isto. Bueno, pois usted quer ir máis alá dos agricultores e dos viticultores? Vaya, eu non teño inconveniente ningún. Pero estou dicindo que aprobemos esa proposta de que da man dos consellos reguladores, que son 4 e onde están representados sindicatos e partidos políticos, a Xunta de Galicia cree unha línea de axudas para axudar a paliar os danos por a xeada. E aí é onde estamos. E o resto son detalles e comas. Eu creo que é unha posición ben simple. Se recolla no acordo instar a Xunta de Galicia a que prevea nos vindeiros exercicios a dotación orzamentaria suficiente para, en base aos estudios que faga, atender esta necesidade ou non. Se a aceptan, votamos o Partido Socialista en conxunto. Se non, pasamos a votación por separado das mocións. Mire, señor Armesto, deixadese de enredar que sea un pouco serio. Terá que estudialo a Xunta de Galicia ou quere que... Vamos a ver, mire, a min de serio non me trate que cando usted naceu xa era serio. É dicir, aquí de serio, eu xa teño esa cuestión ganada, usted ten que demostrarla. Eu estou dicindo que usted lle está dicindo á Xunta que prevea presupuestadamente unha cantidad. Cal é? A suficiente en base aos estudios que realice da previsión que se poida ter da afectación. Haberá un histórico, digo eu que o terán na Xunta de Galicia, que algo farían durante estes anos que non empezou a xear no ano 2017, señor Armesto. O que lle digo, se contemplan eso, ben, se non, votamos as mocións por separado e xa está. Pois mire, como nós non pedimos e nós non sabemos cando é, nós entendemos que vamos a votar a nosa moción, si quero o bloque tamén nos parece que está ben. Na súa, eu non estou de acordo con poder exixirlle a unha administración que dote unha cantidad irrecoñecible, porque un ano pode levar 10 hectáreas e outros 20. O que ten que facer unha administración é cando hai unha situación que a excede é cubrila nese momento cunha emerxencia. Por lo tanto, se usted se quere empeñar en eso, que non o pide o sector, e que flaco favor lle está facendo o sector está avanzando hacia poder asegurar o 100% das súas colleitas, dun xeito colectivo. Voulle explicar unha cousa. Se a Xunta de Galicia garantiza que cando haxa unha xeada se vai a cubrir o 100% das perdas por esa xeada, entonces nunca avanzaremos nun tema donde toda Europa nos leva comido as papas, que é en asegurar a produción agraria. Por como entenderá usted, se eu sei que papá está ou papá Xunta me cubre o 100% dos meus danos, nunca vou asegurar o meu viñedo. E o que podía estar pagando un seguro que está cofinanciado por España e por Galicia, tenemos que pagalo todos os administrados galegos. Iso ni no queren os galegos, ni no quere os consellos reguladores. Usted siga na súa liorta política e nós buscaremos defensa por os viticultores. Moi ben, entendendo que non se admite a inclusión dese punto, o Partido Socialista votará as mocións por separado. Ben, entón pasamos á votación. A primeira do Grupo Socialista, que está por orden, ainda que sea igual. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada. A segunda é a do BNG. Votos a favor? Unanimidade. E a outra era a 11.
O do Partido Popular. Votos a favor? Unanimidade. Bueno, pois quedan aprobadas todas as... Dixo que sí, pero... Non, eu non vou votar. Punto número 8. Moción do Grupo Provincial do BNG para que a Diputación de Lugo active os mecanismos necesarios para mellorar o estado e os servizos no Parque do Río Rato na cidade de Lugo. 6 minutos o voceiro do BNG. Bueno, a ver, esta moción, bueno, dicir, por se quedou unha dúbida no que é a exposición de motivos, que nos estamos a referir exclusivamente ao parque da desembocadura do Río Rato, non o que é a zona verde do Río Rato no seu conxunto. Estamos a falar exclusivamente na zona que onde o Rato desemboca no Miño, non é a que está a referir esta moción. En todo caso, o resto do Río Rato tería ao mellor cabida noutro tipo de proposta que todo se andará probablemente. Bueno, dicir, está claro que o potencial que pode ter o noso país no que respecta aos espazos naturales e ás zonas verdes é impresionante. De feito, se a economía sigue neste camiño de desmantelamento completo de todos os sectores productivos que temos no país, ao final, o único que nos poderá quedar, mentre que non poidan sacárnoslo, será o relacionado ca humedade e co clima do país, é dicir, as zonas verdes. Esas zonas verdes teñen unha especial importancia cando están, como é o caso, ao carón dunha cidade das grandes, por dicirlo de unha maneira, que pode ter este país, como é Lugo, que está metido na propia cidade onde os habitantes, a xente desa cidade, poden disfrutar de xeito habitual, non? Incluso sin ter que coller o coche nin outro medio de comunicación, simplemente hasta andando en bicicleta se poden achegar a disfrutar deste inmenso paraíso, entre comiñas, que é o Parque da Desembocadura do Río Rato. Pero tamén o certo é, aquí a estes dous diputados pasounos, nunha ocasión que xunto con os nosos compañeiros do Grupo Municipal do BNG no Concello de Lugo fomos visitar esta zona, pois a xente que por ali estaba paseando, que estaba disfrutando dese espazo, se acercaron a nós para queixarse, por dicirlo de unha maneira, ás veces de que non había os suficientes servizos para toda esta xente que vai a disfrutar do parque, nin incluso que non se repoñían os elementos ca suficiente prontitude, os elementos como as pasaleras, as pontes que se fan para pasar dun lado a outro, que son normalmente as riadas que veñen de inverno, como é normal, hai veces que provocan os seus danos, e non se repoñían ca suficiente prontitude. Visto in situ tamén nos demos conta de que eran algunhas queixas razonablemente coherentes e decidimos presentar esta iniciativa máis que nada, como ven sendo normalmente este tipo de propostas, para escenificar o problema, que se fale del e intentar que se solucione. Dicir tamén que nós consideramos que se a Diputación, neste caso, neste momento, é a responsable, creo que a propietaria, destes terreos, lóxicamente, mentre que seña así, ten a obriga de poñer ao servizo de quen faga o mantemento os medios necesarios para que este se leve a cabo. Falo de medios necesarios tanto económicos como humanos, por suposto. En todo caso, intentar, por a súa importancia, intentar que esteña o mellor posible, insisto, para o disfrute do que é a xente da cidade ou, se é o caso, a xente que non seña da cidade cando vayan a pasear por ali. Ben, a parte diso, tamén nesta propia desembocadura hai un caneiro, o caneiro de Santalla, creo que se chama, que tamén debido ás riadas, si ten uns desperfectos importantes.
que creemos que, aínda que é de propiedade privada, ese caneiro no seu momento foi restaurado con cartos públicos, co cal tamén nos parecería lóxico que se intentara, dende a propia Diputación, pola vía que seña oportuna, pois intentar a súa reparación. Tamén hai que dicir que, lóxicamente, non é o único caneiro que hai nesta zona que está en mal estado. Os que vivimos ao carón do Miño coñecemos uns cuantos, pois desde o propio nacemento do Miño hasta Belesar, pois seguro que son dúcias e dúcias de caneiros as que necesitarían a súa reparación, ou cando menos evitar que se seguiran destruindo. Pero aquí non estamos a falar deso. Estamos a falar dun caneiro que está nun parque que, neste momento, gústenos ou non, algún non nos gusta moito, é responsabilidade da propia Diputación o seu cuidado. E mentres que seña a responsabilidade da Diputación, eu creo que a institución ten a obriga de poñer os recursos necesarios, incluído negociacións ou que sexa, cos propietarios privados que poida haber, para ter isto en bon estado. E a maiores hai un terceiro punto que se inclúe na moción, que é a propia mantemento, quen debera ter a responsabilidade do propio mantemento dun parque desta natureza. Nós consideramos que algo que lle afecta exclusivamente a un concello, o normal é que, pouco a pouco, dunha forma negociada, dunha forma normalizada, por así decirlo, fora collendo responsabilidade o propio Concello de Lugo no mantemento deste parque. Non é de recibo que unha institución como a Diputación poida facer e desfacer o que lle pete no parque sin contar, incluso, para nada, co Concello no que está enclavado ese parque, insistindo que é un parque que usa maioritariamente a propia cidade, entendendo por cidade a poboación dese lugar. Pero é que máis, se a Diputación se encarga do mantemento en termos económicos e humanos do Parque do Rato na cidade de Lugo, pois indo ao meu concello, por exemplo, porque non fai o mismo o campo da Santa Isabel en Outeiro de Rei, que está aquí o señor alcalde, seguro que non lle importaría que lle mantivera a Diputación, non? Ou quen dice este concello en calquer outro concello que se nos ocurra, que ten zonas verdes magníficas, que podía tamén estar a cargo da Diputación, igual que o fai no Concello de Lugo. Insisto, un concello que ten o mismo orzamento aproximadamente que ten a propia Diputación, podía facelo no resto de concellos, non? Co cal, nós consideramos que non é unha competencia propia da Diputación esta cuestión é, insisto, dunha forma paulatina, negociada, normalizada, ir entrando co propio Concello de Lugo para que, cando menos, se implique no que é a propia xestión do parque, que nos parece moi importante. E insisto, é que non é lóxico que a Diputación poida facer isto sin siquiera consultar ao Concello onde está enclavado. Non ten sentido ningún. Non? Co cal pedimos, pois eso, que se lle pida ao Concello que dunha maneira ou doutra se implique no que é o mantemento e o deseño, por dicirlo unha maneira, do parque da desembocadura, tamén insisto, da desembocadura do Río Rato. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Ben, moitas gracias. Señor Ferreiro, ten razón, o paseo do Río Rato, o Parque do Río Rato, é unha das principais zonas verdes de unha cidade, non? Da nosa cidade, da cidade de Lugo. É un gran cordón verde, non? De alguma maneira que constitúe un entorno privilexiado nesta cidade, non para o disfrute só dos que aquí vivimos, sino para o disfrute de toda a cidadanía en conxunto, de toda a provincia, incluso máis alá, non? Sen embargo, bueno, pues parece que tanto a Deputación como o Concello de Lugo pues non está a recoñecerlle esa importancia que ten realmente a xulgar polo pouco que mima estes espacios e polo estado que presenta en moitas ocasións e na maioría do tempo. Non? Eu teño que dicirlle que estamos de acordo cos puntos 1 e 2 desta moción, tanto así que dende o Grupo Municipal do Partido Popular do que eu formo parte, bueno, pues solicitamos no pleno do Concello diferentes intervencións de mellora neste entorno, tanto como o acondicionamento e a conservación periódica dos paseos de Miño e do Rato, acondicionamento, tamén a adopción de medidas de seguridade no paseo do Rato, ou a iluminación do Rato, que, por certo, hai que decir que esa iniciativa fora levada polo Partido Popular, polo Grupo Municipal do Partido Popular en febreiro de 2015, e xa nesa sesión plenaria o señor Orozco, daquela alcalde, dicía que xa tiña
tiña un convenio firmado co señor Blanco, por aquel entonces ministro de Fomento, dende o ano 2011. Mire, xa lle choveu, xa lle choveu. Aínda hai uns días que, fomos coñecedores de que se aprobou esa adxudicación de dita obra. Por lo tanto, xa choveu dende aquela e agora choverá tamén ata que este rematada esa obra e a vexamos unha realidade. Eu teño que lamentar que vostedes se acorden agora e non se tiveran acordado cando formaron parte do bipartito nesta institución de solucionar ou de poñer máis agarimo e máis mimo a este entorno. En todo caso, benvido. Xa lle digo, estamos de acordo. Nosotros, dentro do Grupo Municipal, sempre o solicitamos. Incluso, en algunha ocasión, acompañou a nosa portavoz ao Grupo Municipal para facer tamén esa reivindicación. Non temos ningún problema. Onde así atopamos unha certa incoherencia, por así decilo de alguna maneira, é no punto número 3, porque se vostede de alguna maneira na súa exposición de motivos agora está dicindo trasladar ou que vayan falando para que o Concello asuma ese coidado, vostede no punto 3 di que se establezan os contactos oportunos co Concello de Lugo para que este se implique do xeito máis directo posible no mantemento deste parque e co obxectivo de que a medio prazo se poidera responsabilizar do seu coidado. E pon como exemplo que, por exemplo, Santa Isabel, pois a Deputación non se responsabiliza dese coidado. Santa Isabel, a propiedade é do Concello. E a diferencia é que o Río Rato a propiedade é da Deputación de Lugo. Por lo tanto, eu non estaría sendo coherente, sendo responsable, admitindo este punto como concelleira no Concello de Lugo, xa que non estaría ben que o Concello de Lugo teña a obriga de manter ou de acondicionar un ben que non é seu, que non é propiedade súa. En todo caso, debería establecer os contactos oportunos para que o Concello reciba eses terreos e veremos aí se a señora alcaldesa está disposta a recibir. Porque, mire, se falamos de recibir terreos ou de recibir bens, poderíalle poñer distintos exemplos nos que lle está costando asumir competencias, como asumir o Puente Blanco, que a remate da obra xa é propiedade do Concello e na día de hoxe ninguén se ocupa do mantemento desa ponte. Pódolle dicir que a rotonda na que finaliza esa ponte ardeu en 2 ocasións por falta de limpenza, competencia tamén do Concello. Pódolle dicir polígono das Gándaras que ao recibir ese polígono o Concello puxo unha serie de condicións como o tipo de mobiliario, o tipo de césped, e estivo 2 anos a monte. Mire, se lle carga máis ao Concello neste momento é que rebenta, porque non dá xa co que temo encima como para ainda que lle veña a pedir que asuma máis competencias. Nós nese punto, xa lle digo, non podemos estar de acordo, polo que lle pediría que poidamos, se lle parece ben, votar por puntos esta moción que vostede plantexa e, apelo á súa responsabilidade, porque se vostede realmente o que lle interesa é que estas zonas que disfrutan o conxunto da cidadanía, tanto os lugueses cos que vostede falou, como outros lugueses de outras partes fora da cidade, que poidan disfrutar dese entorno verde, se a vostede realmente iso lle preocupa, eu, como concelleira de Lugo, que estou vendo, e podelle preguntar aos seus compañeiros, a capacidade de xestión que ten o Concello de Lugo a día de hoxe e o traballo que lle costa manter o que xa ten, pense un pouquiño. Eu, se fora vostede, non lle cargaría esta competencia neste momento. Nada máis, moitas gracias. 6 minutos o voceiro do Goberno. Gracias, presidente. Bos días a todos. Nos vamos a afrontar esta moción no sentido constructivo. Ben é verdade que aquí falouse de distintas cousas, tanto polo Bloque como polo Partido Popular. Se había un convenio firmado entre o Concello de Lugo e o Ministerio de Fomento, naquele momento presidido por José Blanco, pois lógico é que quen entrou a partir de que José Blanco deixou de ser ministro, pois agilizar ese convenio de maneira que as cousas chegaran a bon término. E deso somos todos conscientes. Pero, dicirlle tamén ao diputado do BNG
que lógicamente aquí estáse falando de dúas administracións que interveñen neste tema, que é a Diputación de Lugo e o Concello de Lugo, pois non se fala nada da Confederación Hidrográfica, que é realmente quen limita, por decirlo de alguma maneira, é quen autoriza o que se pode facer e o que non se pode facer nese entorno. A Confederación, eu, polo que tuve vendo, pois, algún dos seus consellos é que non se trate precisamente eso como un parque, que se trate como un espacio natural e que entonces a intervención que non sea tan notoria no sentido de que, por poñer un exemplo, por exemplo, os cortacéspedes que funcionen menos e que funcione outro tipo de conservación nese entorno. Eu visitei recientemente a zona do Río Rato. Non sabía que esta moción se refería precisamente á parte final, pero sí que podo dicir que se están facendo traballos de conservación, que se está facendo, xa se rehabilitou unha ponte que estaba moi mal na zona da Ponte da Chanca, outra máis xa máis cerca de onde está este muiño, baixando hacia a desembocadura, e estáse reconstruindo outra ponte. Estas pontes hai que ter en conta que a normativa que existe, por un lado, para que a protección cos nenos non se poda trepar, que os nenos non podan trepar polas barandillas, que choca moitas veces tamén que as limitacións que pode a propia Confederación sobre o que se pode poñer e que pode limitar a evacuación da auga nun determinado momento nas barandillas da ponte me estou referindo. Entonces, aí hai unha serie de pontes, algunha delas, cando foi construída, autorizouse que a avenida dos 100 anos, porque naquele momento procedía que así fose, pero hai outras pontes, como esas que hai de granito, aquí xa máis cerca da carretera de Fonsagrada, que foron construídas que a avenida dos 500 anos. A avenida dos 500 anos, obliga a levantar máis a ponte, de maneira que a luz desas pontes sea maior. Co cual, se hai que sustituir unha ponte neste momento, pois a Confederación o que dice, teño que sustituir esta ponte. Proxecto novo, traiga usted un proxecto que a Avenida dos 500 anos e entón facemos aí unha infraestructura de outro tipo. Eu creo que a conservación dunha zona como a da que estamos falando, pois que se fai adecuadamente, que se fai, ademais, dunha maneira reglada, que paso ao inverno, repoise o que é a zahorra en todos os paseos, repoise as zonas dañadas das pontes, hai outra ponte a maiores que xa se lle repuxo tamén a zona que se pasa andando con esas proteccións na madeira para que non se poda tampouco deslizar ao pasar cando chova. E despois, con relación a este caneiro, ben é verdad que ese caneiro está deteriorado, pero ben é verdad tamén que ese caneiro é particular. E ao ser particular, neste momento, quen dice o que se pode facer e o que non se pode facer é a Confederación e ao mesmo tempo tamén o propietario, que non sabemos neste momento pois se esa concesión que tiña para ir a ese muín pois volveu a renovala ou non volveu a renovala. Decir que tamén, aunque nun determinado momento houbera cuartos públicos para rehabilitar ese caneiro sigue sendo particular. E entonces a obrigación do particular sería tamén conservar ese caneiro, dado que xa a Administración nun determinado momento pois actuou dada a súa importancia. Nos vamos votar a favor desta moción porque xa estamos traballando nese sentido. Estamos traballando nese sentido e podemos dicir tamén que con relación ao Concello de Lugo pois que hai un convenio de 1.364.000 euros e que está para licitarse, que se licitará no plazo máximo dun mes. Por outro lado, dáse co proxecto tamén do alumbrado público que próximamente tamén se licitará. E, por suposto, tamén se está estudiando a posibilidade, se entra dentro do que está regulado, da posibilidade de facer aí un carril bici. Queremos dicir con todo isto que desde a Diputación e desde a área de cooperación ao medio ambiente se está traballando neste sentido de maneira que os lucenses teñan
un área, un espacio, ese cinturón verde no que se poda vivir e disfrutar e entendemos a importancia que ten tamén eso e, lógicamente, apelamos tamén a que a Confederación Hidrográfica poña da súa parte o que corresponde facilitando e limpiando ese río Rato e facilitando tamén que actuacións que se deberan facer dunha forma inmediata non teñan que alargarse no tempo precisamente porque as autorizacións non chegan a tempo. Así que, nada máis nesta primeira intervención. Moitas gracias. 3 minutos, o vocero do BNG. Bueno, a ver, cando se trae unha moción deste tipo, eu teño dito moitas veces, en nome deste caso do BNG, o que se trae é precisamente para falar do tema e para debatir do tema. Eu non pretendo, nunca pretenderemos, dicirlle a un goberno, seña polo que seña, como ten que facer as cousas. Nós poñemos encima da mesa unha idea, poñemos encima da mesa un problema, o que sexa, e logo haberá que facer ver a forma de executar eso. Incluso na propia redacción das propostas se intenta desa maneira, que se procure, que se contacte, que se intente, que se vexa como se pode facer, non? Lóxicamente, calquer cousa que se faga na desembocadura do Rato terá que ser acorde á normativa. Iso cai de caixón, non? Pero tamén é bastante normal que unha institución como a Diputación teña que falar ca Confederación Hidrográfica para poder levar a cabo este tipo de traballo. Se terá que facer respetando as leis vixentes. Eso é evidente. Creo que sería incluso redundante que se puxera na propia proposta. E ten que ser o goberno que haxa en cada momento quen ten que levar a cabo ese traballo. Non pode pretenderse que se meta nunha proposta como esta, nunha moción que non deixa de ser meramente de instancia, como ten que facer o goberno o seu traballo, que é a súa obrigación e a súa función. A ver, eu ou nós transmitimos unha inquietude, unha queixa. Se o goberno considera que está todo perfecto, bueno, pois, vale, terán que avaliar ou valorar os propios veciños que usan o parque se lles parece que se están poñendo os medios axeitados ou non. Nós, facéndonos eco do que nos comenta, do que nos comentou a xente que estaba por ali, incluso vendo, pois, algunhas cousas, parecenos que se pode facer, que se poden poñer máis medios para facelo. Pero, bueno, eu insisto, aquí falamos, debatimos do tema e a propia ciudadanía valorará a cuestión. En canto ao Caneiro, é certo, iso sei que é propiedade privada, pero se nun momento dado se restaurou con cartos públicos, sería porque chegou un acordo coa Confederación e cos propios propietarios. Aquí que estamos intentando ou propoñendo é que se intente volver a facer o mesmo que se fixe no seu momento. Que ao mellor non se pode facer, é posible. Que o propietario non queira ou a Confederación non o admita, vale, é posible. Pero o que estamos é propoñendo que se intente, que se fagan os trámites oportunos de negociación ou chamémoslle como queiramos, para poder volver para poder reparar o que desfixo a riada fai aínda pouco tempo, non? Ben, en canto á intervención da señora Teijeiro, bueno, primeiro, que o campo da Santa Isabel non é do Concello. É igual, é propiedade privada a súa maioría, pero é o mesmo. Poñía ese exemplo por poñer algo. En calquer concello da provincia, seguro que buscamos algún espazo natural que ao seu alcalde ou alcaldesa correspondente lle encantaría que levara o mantemento á Diputación de Lugo. Estou convencido, calquera, porque non deixa de ser unha forma máis de subvencionar a un concello, non? O que están dicindo vostedes, porque aquí eu creo que é bastante light a redacción dese punto de acordo, bastante suave, penso. O que están dicindo vostedes é que non queren que o Concello de Lugo nin tan siquiera opine en como se debe facer o mantemento, neste caso do Parque da Desembocadura do Rato. Tamén dicir que eu estou relendo outra vez a redacción da moción, que aparte, neste caso concreto, tocoume a min facela, e creo que é bastante claro, inda que depois ao final non se fala del, que ao principio estamos falando o parque situado na desembocadura do Rato, e logo sempre se usan posesivos con respecto a eso, co cal todo o razonamento posterior está se referindo exclusivamente ao parque da desembocadura do Rato, non ao resto do río Rato, nin tampouco, por suposto, ao resto do paseo do río Miño, que tamén non hai, non? Referimos exclusivamente a esa zona. Outro debate que tamén habría que facer. Vostede o que está dicindo é que lle parece ben que o Concello ni siquiera opine en que se vai a facer con este parque ou con este espacio natural, chamémoslle así se queren, é igual.
É o que está dicindo, porque nós tampouco estamos aí impoñendo ou exixindo ningún tipo de cal vai ser a implicación do Concello, cando menos que establezan contactos e que se mire que posibilidades hai. Bueno, e logo fai un razonamento que non lle podo admitir. Non lle podo admitir. Porque entón eso levaríanos a total anarquía, por dicirlo de unha maneira, no que é as administracións, a cadena de administracións. O feito de que unha administración, e non estou falando de ninguna en concreto neste momento, non estou referindo ao Concello de Lugo, falo en xeral, de que unha administración seña incompetente nas súas funcións non pode levar consigo a que non se lle dían as competencias que ten que ter por dereito. Iso é como se me dice que un Concello X, do color que seña, ten un alcalde incompetente, e como ten un alcalde incompetente, vámoslo sacar do plan único da Diputación, porque vai invertir mal os seus cartos, non é así? Cada un ten que ter as súas competencias que lle corresponden. Logo, os veciños valorarán se xestiona ben ou non esas competencias. Pero porque usted opine, é unha opinión súa, que o Concello de Lugo é un incompetente no seu traballo, iso non quer dicir que non teña que asumir as competencias que lle corresponden. Outra cousa é que os veciños de Lugo, chegado o caso, se fora así, lle pidan explicacións ao respecto. E, bueno, xa rematando, creo que propoñía votar por separado os puntos de acordo. Nós non temos inconveniente, non sei se técnicamente se pode facer, a nós é nos igual que se vote conxuntamente que se vote por separado cada un dos puntos. Non sei se iso é correcto, se pode facer ou non se pode facer. Poderíase votar cada punto por separado? Non vexo inconveniente que haxa votos por cada un dos puntos, Tres minutos o Partido Popular. Ben, pois agradezo ese xesto. E eu, señor Ferreiro, non poña na miña boca palabras que eu non dixen. Eu non estou dicindo que non quero que o Concello de Lugo opine ou non opine no que se fai ali. Eu que pedíalle que aclarara este punto. Vostede neste punto non fala de que o Concello opine ou non opine. Vostede no terceiro punto do que fala é que o Concello se faga cargo do mantemento dun ben que non é del. Se implique no mantemento para que a medio plazo se puidera responsabilizar do seu cuidado. Oiga, se quere voulle eu rozar o seu xardín. É que o que está pedindo non ten coherencia. Non ten coherencia. E eu o que digo como lucense é que, non me parece que teña que asumir o Concello unha competencia que non lle corresponde, porque asumir a limpeza, o cuidado, o acondicionamento dunha propiedade que non é súa. É que a vostede que lle parecería que eu lle diga, oiga, como vostede vive aquí ao meu lado e ve o meu xardín todos os días, veñamo limpiar. Home, é que eu non sería responsable se lle acepto ese punto. Simplemente é iso. Entonces, non diga vostede que eu estou opinando, ou sea, estou dicindo que non quero que o Concello opine. Vostede non está falando de pasarlle esa titularidade deses terreos, que, por certo, sabe vostede de canto espacio estamos a falar? Estamos a falar, sei a que punto se refire, estamos a falar dunhas 6 hectáreas, como 8 campos de fútbol. Pois, oiga, non está a falar vostede de pasarlle a competencia de decidir, está falando vostede neste punto de, a medio prazo, poderse responsabilizar do seu cuidado. Polo tanto, nosotros nese punto, eu entendo que vostedes, como membros do BNG, as deputacións non lle gustan, o obxectivo é vaciar de contido e de competencia as deputacións, xa vexo que a súa función dentro desta deputación non é mirar polos intereses dos veciños e das veciñas desta provincia ou desta cidade tamén, sino martelo e cincel para destruir desde dentro a Deputación. Neso non nos vai a topar. Moitas gracias. 3 minutos o voceiro do PSOE. Ben, aquí o punto primeiro, o pleno solicitar todos estes arranxos, todo isto que fala xa é o que se está facendo. Nos, de todas maneiras, como xa o estamos facendo, ese punto vamos votalo a favor. No punto segundo, que se fagan os trámites necesarios para intentar reparar dun xeito definitivo o caneiro existente nese lugar, asegurando a súa existencia para goce da ciudadanía, a min constame que tamén nun tempo reciente que a Diputación falou ca Confederación
para ver que se podía, daí derivou as miñas palabras anteriores, non? E no terceiro punto, que se establezan os contactos oportunos co Concello de Lugo, pois nosotros nese punto vamos a absternos, nos temos unha boa relación co Concello de Lugo, cando hai que intercambiar datos ou formalizar algún tipo de actuación sempre se fai sin problema. E, nese sentido, bueno, pois, instar a que o Concello de Lugo pois, faga unhas cousas distintas do que se ven facendo habitualmente, pois parecenos que non é correcto para nós. Así que esa é a nosa postura con relación á moción. Nada máis. Para rematar un minuto o vocero do BNG. Sí, moi breve. Que se establecen os contratos oportunos para que se implique do xeito máis directo posible, eu creo que non é nada imperativo, para nada. Eses contratos poderán ter un resultado ou outro. E logo, o de pasarlle a titularidade ou a propiedade, pois podía estar perfectamente neses contratos encima da mesa. Tería que vir aquí, imagino, e nós non nos botamos para fora. De feito, posiblemente estuvéramos a favor de que eso fora propiedade do Concello de Lugo. Non entendo moi ben que pinta eso na propiedade da Diputación. Pero, bueno, en canto que estamos a favor de que as Diputacións desaparezan, aí sí que estamos completamente de acordo. Pero con un matiz, precisamente polo interés dos cidadáns. É unha institución que sobra, que ten un gasto inmenso e que vai en contra do que teria que ir para a propia xestión dos concellos. O plan único que aprobamos fai uns meses era de 20 millóns de euros. Eu que imaginen os concellos, alcaldes que hai aquí presentes, que en vez de 20 millóns de euros, que foran 100 millóns de euros, que é o orzamento desta Diputación, como cambiarían os orzamentos de cada un dos concellos da provincia. En definitiva, si queremos que desaparecen as Diputacións, alégrome moito que diga claramente ante a cidadanía que ustedes queren manter estas institucións, nós non. Nós non. E, desde logo, seguiremos defendendo políticamente, dentro da nosa modesta representación, a nosa postura política, creo, cando menos é lexítima, é respetable. Pode non estarse de acordo con ela, pero é lexítima e respetable. E esta moción, este último punto, pois, home, non vai directamente nesa liña, pero sí ten que ver ca nosa postura. Insisto, porque pensamos que é o mellor pos veciños e veciñas non da provincia, senón do país. Ben, e logo agradezo incluso a postura do Goberno, espero que este debate sirva para mellorar todo o relacionado co Parque do Rato, e solamente dicir que se ven, é certo que estou convencido que hoxe, inda que formalmente non hai unha canle de comunicación co Concello, digo a nivel formal, para o que as actuacións que se fagan neses lugares, isto si supoño que se habrá de forma informal, quero imaginalo, pero algo desa importancia non pode estar ás pensas da boa ou mala relación que haxa entre dúas institucións. Deberá haber unha canle normalizada para que non dependa da cor política que haxa no Concello ou que haxa na Diputación ou da afinidade persoal que pode haber entre uns e outros para que iso funcione. É o que nos referimos nós. Non digo con isto que hoxe non haxa esa comunicación, que estou seguro que para ben ou para mal si hai. Estou convencido, ademais, non? Pero, bueno, eu creo que hai que ser un pouco máis serios e dúas institucións que a importancia que teñen para esta cidade como é a Diputación e como é o Concello para algo tan importante como é esta zona verde, este parque, este espazo natural, que deberá haber algo máis firme, por así dicirlo. Non creo que xa me pasei de largo do minuto, co cal votamos por separado cada un dos puntos, que non hai ningún problema. Ben, entendo que se vota punto por punto, non? Entón pasamos á votación do primeiro punto. Votos a favor? Creo que unanimidade. No segundo punto, votos a favor. Unanimidade. E do terceiro punto, votos a favor. Abstencións. Pois queda aprobada a moción. Pasamos ao 12º punto. Ben. Décimo segundo, moción do Grupo Provincial Popular para que a excelentísima Deputación adopte as medidas necesarias para os proxectos inacabados do Goberno Provincial dos últimos anos,
para que os proxectos inacabados do Goberno se poñan en funcionamento. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Moi bo día a todas e todos novamente. Máis ben esta moción podría definirse un pouco como balance, non? Logo de case 10 anos de goberno do Partido Socialista ou cun presidente socialista, agora que van 2 anos da última legislatura, dende que a Corporación Provincial se constitueu no ano 15, pois creo que compre poñer o contador a cero, analizar en que situación estamos, da que partíamos e que futuro nos espera para varios proxectos, algúns deles en ese precisamente, pois será máis breve a miña referencia, porque tivo obxecto de suficiente debate, como é a posta en funcionamento da Granja Galloso Castro. En todo caso, estamos a falar pois algo tan sencillo, pero á vez parece tan complicado como a posta en marcha de piscinas climatizadas, concretamente no Concello da Pastoriza e no Concello de Monterroso, piscinas que foron adxudicadas iniciadas as súas construccións aló polo ano 9 e polo ano 10, cun investimento de máis de 3 millóns de euros que pasaron o suficientemente tempo para poder ter unha clarificación de cal vai ser o futuro. Estamos a falar do proxecto estrella do besteirismo, despois ou a par, non sei a cal lle daba máis prioridade, que era a construción e a xestión dunha serie de residencias. Tiveron varios nomes, primeiro eran mini-residencias, agora son residencias e centros de día, pero en todo caso chámanse un investimento de máis de 15 millóns de euros que arrancou aló por outubro do ano 10 e que estamos chegando a xuño do 17 e que ningún deles está en funcionamento. Víamos hoxe aquí unha improvisación máis, a rectificación, que normalmente é cando o Goberno suele acertar, non acerta cando empeza, nin cando continúa, acerta cando rectifica, a veces rectifica voluntariamente, que poucas veces ocorre, hoxe parece que o fixo, pero normalmente na última etapa acepta porque non lle queda outro remedio, porque non ten a maioría suficiente para seguir aplicando esa política da pisonadora. Podemos falar da sala de despiece de caza da Fonsagrada, podemos falar da nova sede da UNED, podemos falar do edificio da Enxeñería Civil, a praia fluvial de Lugo ou, por que non dicilo, do complexo turístico de Augas Mestas de Quiroga. En definitiva, un gasto ou inversión, depende, se non se chegan a poñer en funcionamento foi un gasto, se chegan a poñer en funcionamento poderemos decir que é unha inversión de 33 millóns de euros, que se o fixéramos unha división ven a ser 92.000 euros por habitante da nosa provincia, ou se fixéramos unha comparativa e case a metade do orzamento que ten a Deputación nun ano. Na nosa proposta, e pensando, por suposto, como intentamos facer sempre, facer propostas constructivas, e con elas leva implícito unha invitación a traballo conxunto, toda vez que son vostedes un goberno en minoría matemáticamente e cualitativamente, pois con pouco entendemento, como desgraciadamente estamos acostumbrados a ver nos medios de comunicación, en donde se confían e deixan de confiar mutuamente, pois creo que máis que nunca este grupo intenta ser útil, non? Hoxe, máis alá dun tirón de orellas, que creo que procede, porque aínda que estou sendo absolutamente breve e sin entrar en profundidades, son datos para tirar das orellas ou para ruborizarse porque reflexan unha mala xestión. Unha xestión en donde non faltou capacidade de financiamento, por que non dicilo tamén, froito dunha situación herdada, pero o que faltou foi capacidade de xestión. Moito anuncio, moitas promesas, había unha frase que decía o presidente, que para ele era unha honra naquel momento, o señor Besteiro, no ano 2007, que era unha honra pertencer á Corporación Provincial e que, ademais, para ele era un reto histórico en donde quere estar á altura das circunstancias e non podía fallar. Hai que dicir que todos eses proxectos secundounos o presidente que o relevou, toda vez que de ningún deles, polo menos en público, en algúns casos, ao mellor en privado non penso mesmo,
pero en público nunca fixo ningunha crítica sobre os proxectos postos en marcha. Pero non se trata de falar de pasado. O pasado coñecémolo todos, o pasado, sin dúbida, tuvo moitos capítulos que seguro que se borrarían da historia desta institución, se houbera posibilidade, que non hai, pero temos que falar de futuro. A nosa petición, neste caso, é moi concreta, non? Instar ao Goberno da Diputación Provincial de Lugo a que se adopten de maneira urxente e inmediata todas as medidas necesarias para que estes proxectos, que citei uns cuantos por ser, quizáis, porque hasta se nos atribuíramos a autoría desta iniciativa, tampouco contaríamos toda a verdade, non? É unha iniciativa que nos trasladan os veciños dos concellos en donde teñen un edificio rematado, en donde non saben prazos, non saben cando vai abrirse a piscina de Pastoriza, cada vez que se fai unha consulta, ustedes contestan que na maior brevidade, pero a verdade é que pasa o tempo, a brevidade acaba convertíndose en eternidade e naide tampouco pon os puntos sobre as is, sendo clarificador no futuro destas instalacións. E máis, incluso, en algúns concellos asisten con preocupación que todavía siga habendo deficiencias técnicas nalgún deles, por exemplo, por citar a piscina de Monterroso, que aínda parece que a construción, a pesar do que se invirteu ali, non está apta para o funcionamento. Entón, é un balance de xestión negativo, é, ademais, indicativo das faltas de palabra e das faltas de compromiso cos veciños, pero tamén é verdad que nos temos a obriga, co grupo que represento, de instigar a acción do Goberno a que cumpla ca palabra dada. En este caso, é o que pedimos, por suposto, ofrecéndonos a colaborar no que poidamos ser de axuda. Evidentemente, e despois de que o voceiro do Goberno decidira retirar da orden do día que mellor exemplo que hoxe, traballar con urxencia, de maneira inmediata, pero, claro, facendo as cousas ben, sin improvisacións e sin arroutadas, non? Porque, ao fin e ao cabo, os errores que comete esta administración non pasan desapercibidos porque poden ter consecuencias económicas importantes para a institución. En Monterroso, sin duda, tuvo, e aínda así, e poñendo a cantidade económica suficiente para rematala, aínda non está funcionando. Creo que se suspende en xestión, isto son un claro exemplo esparcido por toda a provincia de que as cousas non se están facendo ben, pero creo que lles quedan 2 anos todavía para implicarse en donde, insisto, repetino moitas veces e continuarei facendo, estamos a vosa disposición para traballar e que estes proxectos sexan unha realidade, non un bloque de hormigón. 6 minutos, vocero do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. É verdade que os relatos construídos sobre o que non é a verdade producen ficción, pero non son tampouco manifesto de ninguna realidade. Mire, señora Candia, fala vostede de uns proxectos que debía coñecer millor en que situación se atopan. E fala vostede de que intentan ser útiles e de que se ofrecen a colaborar, e deso tamén falaremos despois. A piscina de Pastoriza, como sabe vostede, hai que facer unhas actuacións sobre o inmoble para adaptalo ás modificacións normativas que houbo en materia de sanidade e de edificabilidade. Esas actuacións están contratadas e no momento en que estean feitas solicitarase á Xunta de Galicia os permisos necesarios para poder poñela en funcionamento. Esperemos que a Xunta de Galicia, onde vostede ten influencia, teña máis axilidade que en outros asuntos. A piscina de Monterroso, como vostede ben sabe, estánse subsanando en ela unhas pequenas filtracións que había no vaso da piscina, estánse executando agora en este tempo e cando estén rematadas será transmitida ao Concello de Monterroso para a súa xestión porque así o decidiu o Concello de Monterroso. En canto ao Centro de Recría Galloso Castro, eu creo que non merece decir nada máis. Todos coñecemos a obstinada vontade do Partido Popular en torno ao Centro de Recría Galloso Castro. Non fai falta que o diga
o voceiro do Partido Socialista que é suficiente co que digan os voceiros do Partido Popular. Hoxe había unha oportunidade magnífica e maravillosa para que esa urxencia que vostedes reclaman pudese ser atendida polo órgano no que estamos, que é o Pleno da Deputación Provincial de Lugo. Falan tamén do convenio ou do proxecto que temos a través dun convenio coa Sociedade Club de Caza e Pesca da Fonsagrada para un centro de despece, tratamento e comercialización de especies cinexéticas. A finais do mes de decembro, ese centro está prácticamente listo para abrir a finais do ano 2016. A Sociedade Club de Caza e Pesca solicita permiso a patrimonio para a instalación da acometida eléctrica. Respóndenlle uns cuantos meses despois, bastantes meses despois, o 9 de maio. A diferencia da Xunta de Galicia, o Concello da Fonsagrada a semana seguinte concede a licencia para esa actuación. Pero é que tamén están pendentes para que poida iniciar a súa actividade do permiso de sanidade, dende primeiros de ano, nada máis e nada menos. Co cal, cando a Xunta de Galicia, na que vostede ten influencia, conceda ese permiso, poderá empezar a funcionar o Centro de Despece, Tratamento e Comercialización de Especies Cinexéticas da Fonsagrada. Fala vostede tamén das obras de acondicionamento da parcela de edificación da UNED. Decirlle que hai un acordo co padroado da UNED de que se produzca o traslado do edificio no que se atopan hoxe a aquel cando este acondicionada esta parcela. O edificio está perfectamente habilitado xa para o seu uso, pero decidiuse facer este acondicionamento exterior. O 26 de agosto do ano 2016 adxudicamos a obra á empresa Sergonsa Servicios, do que se firmou o contrato o día 2 de setiembre. Fai ata de comprobación e replanteo é negativa debido a que está pendente a concesión da modificación de licencia por parte do Ayuntamiento de Lugo por unhas modificacións que houve nos accesos a esta esplanada. Recíbese a notificación do Concello na que se solicita que se aporte a autorización da Confederación Hidrográfica do Miño-Sil e a demarcación de carreteras do Estado. O 18 de outubro do 17 solicítase, unha semana despois por parte desta Diputación, solicítase a autorización a Confederación Hidrográfica e a demarcación de carreteras. A demarcación de carreteras contesta en decembro. A Confederación Hidrográfica o 16 de marzo de 2017, 5 meses despois. Envíanse as autorizacións ao Concello e van a ser resoltas moi en breve. De feito, non están resoltas ou resolvéndose esta semana porque houve unha baixa laboral do técnico que xestiona o expediente. Eso poden comprobalo vostedes, non fai falta que lle lo diga eu. E serán conscientes do volume de licencias que se xestionan nun concello como o de Lugo. En canto ás obras de reparación do campamento turístico de Augas Mestas, en febreiro de 2014 realízase un estudio sobre o estado das instalacións a fin de establecer as obras necesarias para a posta en funcionamento das mesmos, así como unha estimación inicial do orzamento necesario. En febreiro e marzo do 2015 realízanse as primeiras actuacións en función das posibilidades de financiación existentes no momento. En maio e agosto do 2015 realízanse actuacións para a posta en marcha da cafetería e das piscinas. As obras en fase de execución completan a actuación pendente tamén no resto das instalacións. Unha vez finalizadas as obras, quen sexa o concesionario deberá dotar do equipamento e a maquinaria previstos para o inicio da actividade e, paralelamente a estes expedientes de execución das obras, estáse a tramitar a solicitude de licencia de actividade como campamento turístico, de xeito que as instalacións poidan funcionar con todas as garantías e conforme a legislación vixente, e agardamos que en breve se poida facer. A situación a día de 25 de maio ou a día de hoxe é que esas obras están en execución e unha vez rematadas se enviará ao Concello a documentación requerida
para a obtención da licencia de actividade. Agardamos tamén pola súa influencia para que sea respostada na maior brevidade posible. En canto aos pantaláns ou a zona de baño no río Miño, decirlle que foi aprobado un procedimento de contratación para a construción de pantaláns da zona de baño no río Miño no ano 2011 e despois, como vostede saberá, houbo aí moi diferentes visións e houbo situacións tamén un pouco difíciles de explicar. As máis recentes, despois de concluir con informes do Ministerio do Medio Ambiente, etc., que non se podía facer na zona de afección da zona núcleo da reserva da biosfera, pese a que alguén da hidrográfica decía verbalmente, pero nunca a través de un informe, que non había problema ningún en facelo, o Concello solicita a disponibilidade destes fondos na data do 15 de maio de 2017 para desenvolver actuacións dentro desa denominación inicial de infraestructuras e servizos do entorno fluvial da zona da Tolda, fora do que é a zona de afección na que está claro que non se poden levar adiante esas instalacións. Non está informado un proxecto de pantaláns na zona de baño fora da zona de afección que foi presentado en febreiro e que se está esperando a resolución da Confederación. Quizás estuvo ocupada en resolver outras de particulares que pretendían ou pretenden facer algo ali. Co cal, tamén pode vostede exercer a súa influencia sobre a Confederación Hidrográfica para que axilice a tramitación deses expedientes para a zona de baño do Concello de Lugo. En catro as residencias, que llevamos a decir que vostede non saiba? A residencia de Castro Verde foi solicitado o permiso de inicio de actividade o 24 de 9 de 2015 e a día de hoxe non está resolto pola Xunta de Galicia. O mismo para a residencia da Fonsagrada, solicitado o 24 de 9 de 2015 e a día de hoxe ainda non resolto. O mismo para a residencia de Pol, que tamén está pendiente das resolucións da Xunta de Galicia dende o mes de novembro do ano 2016. A residencia de Trabada, na mesma situación, dende o mes de novembro do ano 2016, pendente desa resolución definitiva por parte da Xunta de Galicia. E outras pendentes, como pode ser a de Guitilide, que se poida materializar o convenio a través do que se execute, a espera da resolución do Plan Xeral de Ordenación Municipal, que, se non me equivoco, por ali pola Xunta de Galicia anda. Co cal, eu non lle quero dicir que o tempo que vostede pasou escribindo esta moción houbera estado moi ben empregado chamando esas dependencias que dependen do Partido Popular para que axilicen estes proxectos pois poidan realmente ser postos en marcha con urxencia, porque, como ve, a práctica totalidade dos mesmos está ralentizado ou pola Xunta de Galicia ou pola Confederación Hidrográfica e ali de que eu saiba quen goberna é o Partido Popular. 6 minutos o voceiro BNG. Ben, sin meternos no que é a exposición de motivos, é normal que calquer grupo da oposición lle pida ao goberno correspondente que execute o que está pendente. Iso é normal, e creo que entra dentro do xogo razonable en calquer institución e creo que así o debe tomar o goberno da Diputación. Aquí estamos falando de moitos millóns de euros que se foron investindo neste tipo de cousas e que están, en certa medida, parados, por así dicirlo, non? A mellor a provincia e o país non se pode permitir ter todo este diñeiro parado. Eu incluso iría máis alá, non só creo que é a nosa obriga como grupos de oposición pedir que isto se execute, se poñen a funcionar canto antes, senón incluso que outro tipo de acordos que se foron tomando no último ano neste pleno, pois tamén que se leven a cabo, porque a lista, e non me vou parar agora a relatalos, creo que non vale a pena, dado o tono polo que vai o debate de hoxe, a lista é bastante grande, non? De acordos que se tomaron neste pleno que están aínda sin levar adiante. Dicía que é normal que a oposición pida que se poñan a funcionar este tipo de cousas que están xa os cartos gastados,
Pero, bueno, tamén ten razón en algunha cuestión o voceiro do Partido Socialista cando hai unhas cousas que dependen de outras administracións que están en mans do Partido Popular e dunha maneira clara se está a boicotear o seu funcionamento. Unha cousa, un exemplo moi claro é o tema da posta en marcha das residencias onde vemos, os que temos neste caso a responsabilidade de estar no Consello de Administración de Soplusa, onde de xeito sistemático se van poñendo pegas, en canto soluciona a pega aparece outra pega a maiores, etc. Eu creo que non hai que ser ningún experto técnico para ver que é feito dunha forma intencionada, simple e llanamente, para que as residencias, estas que están acabadas, non se poñen a funcionar. O que tampouco quere dicir que desde o Goberno da Diputación probablemente se pudera facer máis ou con máis dilixencia para isto telo resolto. Resumindo, dentro do BNG vamos votar a favor da moción porque é lóxico exixirlle ao Goberno certa tensión a hora de fazer este tipo de cousas, pero, bueno, ter cuidado tamén que cada un ten que axudar desde a súa responsabilidade o máximo posible para que isto se faga, inda que, insisto sempre, que a maior responsabilidade sempre é do Goberno que ten a competencia nese momento de executar estes proxectos. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Creo que despois da exposición do voceiro do Goberno compre dividir a miña contestación en dúas partes. Por un lado está a capacidade de xestión dos referidos proxectos, que tamén farei fincapé, e por outro lado está a información veraz e os compromisos que asumeu o Goberno en repetidas etapas do pasado cos veciños e veciñas das distintas localidades e, en todo caso, chegado a este punto e despois de escoitar esta explicación, que, por certo, de ningún dos proxectos vin ou vislumbrei unha apertura inmediata, pois estaba claro que acudían á Fonsagrada en data 2 de xaneiro do 2012, informando que contrataba as obras e que tiña un plazo de execución e cando estaría en funcionamento, dando incluso fechas. Isto non está sacado dun medio de comunicación, está sacado da propia páxina da Deputación Provincial de Lugo, pois o presidente mentía e mentía ademais descaradamente. Cando anunciaba o 16 de maio do 2011 que por fin a Deputación cede por 30 anos a UNED o uso do edificio do Miño, que se asina un convenio de colaboración e que poñía a fecha ou a data da súa posta do remate e da súa posta en funcionamento, pois mentía descaradamente. Cando anunciaba no ano 2009 que a Diputación crea un centro de recría no ano 2009, insisto, e, por suposto, explicaba as características técnicas, fechas, empregos que crearían, etc., pois mentía descaradamente. Cando anunciaba o 19 de agosto do 2011 que había 38 empresas para a construción da obra de enxeñería civil na que se invertían 3,8 millóns de euros, en donde explicaba que no prazo dun mes estaría adxudicado e que en 16 meses estaría rematado, pois mentía descaradamente. Cando anunciaba que, neste caso, ademais tamén ca complicidade do vicepresidente da Diputación, por aquel entonces, unha zona de baño, un investimento de 500.000 euros para a praia de Lugo, data, plazos e fechas, mentía descaradamente. E despois vimos a mentira máis grande. Esta xa, indudablemente, estamos moi acostumbrados a botarlle a culpa á Xunta, incluso de perder obradoiros. Despois, cando un recaba o expediente, pois sabe realmente cando a Deputación quere poñer en marcha algún proxecto e cando quere poñer ou atopar un obstáculo enviando a documentación ou non atendendo requerimentos. Pero, bueno, iso é obxecto de outro tema. No caso das residencias é moito máis grave, porque cando saca a licitación o 2 de maio do ano 15 para a contratación de persoas para a apertura das residencias, sabía que non tiña os permisos para abrilas, cando había 20 días dunha campaña electoral. E, aínda encima, vostede dá un dato de cando se enviaron a documentación para pedir os permisos Castro Verde, Fonsagrada, e, casualmente, pois fíxese que o contextualiza nos 3 meses e medio escasos que tivemos nosotros no Goberno. Non sei se se dá conta
da fecha que nos deu. Cando vostedes publicaron a listaxe das persoas para a xestión de centros a terceira idade, cando vostedes daban nomes e apelidos, porque detrás destas cifras hai unha persona que se chama María Inés Álvarez, Laura Villamarín, etc., un grupo de persoas moi importante que se lle generou a expectativa dun contrato fixo de traballo na Sociedade Provincial Lucense, pois vostedes estaban facendo un proceso de selección, cando agora, seña a culpa da Xunta ou non, que iso analizo na segunda parte, pois non tiñan os permisos e, indudablemente, era un paripé electoral. E non o dicimos, naquela dixémolo, agora vostede está aí o confirmando. Pero é que cando a alcaldesa de Guitiriz, que citou vostede tamén, que, por certo, casi nos habíamos olvidado que Guitiriz asinara un convenio ca esta institución. Acordábase moito vostede cando gobernaba o Partido Popular. Pero agora que non goberna o Partido Popular, esqueceu que esta institución ten un compromiso con Guitiriz. Agora contesta vostede que está pendiente dun tema da Xunta, dun tema urbanístico. Cando o alcalde de Guitiriz decía que había un problema para... Hai que recordar que o alcalde do Partido Popular subrogouse nun convenio asinado ca anterior alcaldesa. E decía que a Casa da Botica tiña un problema urbanístico para executar o proxecto. Non vamos a analizar no problema xurídico urbanístico, pero había informes que o acreditaban. Esta institución decía que non, que era o alcalde que o torpedeaba. Agora que volve a gobernar o Partido Socialista en Guitiriz, dice vostede que está esperando por un tema urbanístico. Pero ten aínda moita máis gravedade, porque entón, o 18 de novembro do ano 15, unha semana despois de facer unha moción de censura ao Partido Popular, reuníase este presidente, Darío Campos, e a alcaldesa de Guitiriz, e decía que iniciarían a execución da súa residencia no ano 16. Mire, podría estar enumerándolle non titulares dun medio de comunicación, transcribíndolle o que vostedes colgan na páxina oficial da Diputación Provincial de Lugo. E todos son mentiras, medias verdades ou absolutas falacias que non as creen nin vosotros mesmos, porque supoño que se agora lle pregunto ao presidente, porque entón aquí tiña que decir que non podía facelo porque había un problema urbanístico. E apareceron ante os medios de comunicación e colgaron esa información na página web indicando que iniciarían a execución no ano 16. Foron moitísimas mentiras que están afectando duramente a credibilidade, non da de vostedes, que esa non nos preocupa, pero sí tamén da institución. Por iso, é porque os trámites, indudablemente, podemos acceder a eles. Decía vostede, non asiste ás reunións económico-xurídicas nas que asiste o presidente. Creo que de algúns dos datos que vostede deu aquí non llos vou a contradecir porque o propio presidente di outra cousa na propia Comisión Económico-Xurídica. Trátase dunha proposta constructiva que acredito que, indudablemente, hai unha falta de xestión moi preocupante e, o peor de todo, son eses 92.000 euros por veciño desta provincia que aínda non sabemos cando vai a ter a posta en funcionamento. 3 minutos, Benega. 3 minutos o vocero do Goberno. Pois resposta a esa pregunta seguramente a teña vostede na cabeza, pero non se atreva a comentala. Aquí hai unha gran verdade, señora Candia, que sale hoxe aquí e que a pode ver calquera. Os grandes proxectos para a provincia de Lugo son os da Deputación de Lugo. Os grandes proxectos para a provincia de Lugo son os do Partido Socialista que goberna na Deputación de Lugo. Porque temos o proxecto do Centro de Recría, que sabe moi ben vostede en que estado está. E sabe todo o mundo moi ben, despois deste pleno, cal é a súa postura respecto ao Centro de Recría. Sabe todo o mundo, é que eso se demostra con papeles, que nas residencias estamos pendentes de que conteste a Xunta de Galicia, de que conceda esa autorización e se deixe de estar enredando con cousas difíciles de explicar. Sabe vostede onde está un expediente na Confederación Hidrográfica que tarda meses en contestar. Se eso calquera cidadán que poida ver os expedientes ve quen ten dilixencia e onde se producen os atrancos e onde se producen os retrasos.
Pero a verdade é esa, porque dígame onde están os grandes proxectos do Partido Popular ou da Xunta de Galicia ou do Goberno do Estado, gobernadas polo Partido Popular en esta provincia. Dígame onde está o Museo da Romanización, dígame onde está o Avia Lugo, dígame onde está a multimodal, onde está, dígame onde está algo para os veciños e veciñas de Lugo por parte da Xunta de Galicia ou por parte do Goberno central onde vostedes gobernan. De verdade. A información veraz é a que lle acabo de dar. Outra cousa que non lle guste porque non encardina co seu discurso. O seu é o discurso da catástrofe. A súa é a actitude de tratar de provocar a catástrofe para abandeirarse dese discurso. Abandone esa actitude. É de verdade. O compromiso que manifestan reiteradamente nas campañas electorais, cúmplano. Cando lle din aos veciños de Lugo que están comprometidos con eles, cumplan. E cando chegue un expediente que beneficia a milleiros de veciños da provincia de Lugo ou a centos de gandeiros como centro de recría, non empecen a dar voltas e a remexer para que eso non se poida materializar, señora Candia. Esa é a realidade que lles guste máis ou que lles guste menos. Como pode vostede, que é conocedora de eso, utilizar a residencia da Fonsagrada, que sabe que faleceu o empresario, que houbo que disolver a empresa, que houbo que liquidar o contrato e que houbo que facerse cargo por a Administración a través de subplusa do remate das obras? É responsabilidade deste goberno que se dese esa situación? Non, señora Candia. Non, señora Candia, non enrede. Non enrede que sabe perfectamente o que hai. Dígalle ao señor Balseiro, ao señor Feijóo, que se poñan a comprometerse cos de Lugo. Que cando din que se comprometen a axilizar os trámites, que os axilicen. Que os axilicen. Porque eu non podo abrir unha residencia sin o permiso de inicio de actividade da Xunta de Galicia. Sabe vostede moi ben. Non creo que me recomendase tal barbaridade. Pois que o faciliten, que sean claros nos seus requerimentos, que non utilicen argumentos totalmente contrarios aos que utilizaron xa no ano 2010 para determinadas cuestións que vostede tamén coñece e que hoxe non obedecen aos seus intereses. Iso é o que hai que dicir aos veciños. Quen ten os proxectos para esta provincia? De onde está o proxecto do centro de recría? Na Deputación de Lugo. Onde está o proxecto de residencias para os veciños de cercanía e para os veciños de Lugo? Na Deputación de Lugo. Onde está o proxecto da zona de baño no Concello de Lugo? No Concello e na Deputación de Lugo. Onde está o proxecto de augas mestas? Na Deputación de Lugo. E onde están outros proxectos que se lle olvidan? Onde está o ben empregado, que é a única opción de saída laboral que teñen milleiros e milleiros de parados desta provincia porque as políticas de inserción laboral activas da Xunta de Galicia son descoñecidas? Onde está o acondicionamento e o mantemento e o investimento permanente na rede viaria provincial? Dígame cantas bañeras de aglomerado gastou a Xunta de Galicia na provincia de Lugo ano pasado. Son fáciles de contar. Costa moito máis contarlas da Deputación de Lugo. Iso é o que lle teñen que dicir aos veciños. E os veciños non son tontos, están vendo quen ten proxectos para a provincia de Lugo, están vendo quen trata de distorsionar e de calumniar os proxectos que outros teñen para tratar así de agachar que non teñen absolutamente ningún máis que obstaculizar. Sigan obstaculizando e nós seguiremos traballando. E vaya por diante que, dende a tranquilidade de estar traballando obstinadamente para que estes proxectos sexan todos unha realidade no menor tempo posible, vamos a votarlles a súa moción así medio trampa ou medio excusa, porque isto é unha excusa, señora Candia, non é unha moción. Rematar un minuto. Mire, se estivéramos nunha exhibición de coaching en donde vostede está concursando non sei cantas cousas a ver se non queda polo camiño, aplaudiríalle, porque dicen os que non teñen argumentos que non hai mellor defensa que un bon ataque. Vostede non ten defensa. Sabe vostede por que a Fonsagrada non tiña os permisos cando foi inaugurar a Besteiro? Porque a inaugurou en marzo do 15 e o permiso pideuse en outubro do ano 15. Era imposible que a Xunta de Galicia lle dera o permiso. Sabe por que o sei? Porque quen a pideu
e quen asinou foi quen lle está falando. Mire, cando un vai a un debate televisivo, e agora que están vostedes de primaria se xogan a debatir entre vós, creo que as tablas que está collendo aquí lle van a servir para iso, e seguramente chega a ser o secretario xeral. Pero cando está gobernando, vostede ten que dar explicacións do traballo que se fixo. Que pensarán os alcaldes da provincia de Lugo, a marxe da cor política, que no seu concello conseguiron residencias, centros de día, albergues, que fixeron obras e que tramitaron os permisos, porque aquí naide traballa a marxe da lei. E o que pretende traballar ou tramitar un procedimento sin pedir o permiso, indudablemente, pois non pode telo. Besteiro non podía ter o permiso da residencia da Fonsagrada porque non nos solicitara. A Xunta colabora co Lugo, non é aquí onde eu teño que defender o traballo da Xunta de Galicia, porque nós somos deputados provinciais, no meu caso deputada provincial polo Partido Xudicial de Mondoñedo, estou aquí defendendo os intereses da provincia e dos veciños da provincia. Teño uns compañeiros no Parlamento, por certo, con maioría absoluta, como ten vostede, algún menos, e parece que tamén con dificultades de entendemento, pero seguramente é ali en onde teñen que dicirlle a Feijóo, aos conselleiros, o que teñen que facer. Se vostede quere traer un día unha moción para que teñamos a oportunidade de explicar aos deputados do Partido Popular o que fixo a Xunta, sin ningún problema. Pero agora, o que estamos pedindo é que vostedes traballen. Ou xa non vou ser tan ambiciosa na petición. Vamos a pedir que deixen de contar mentiras á xente, porque a credibilidade é algo que se gana con feitos. E hasta a data, o feito é 33 millóns dilapidados, ningún dos proxectos en funcionamento. Algúns cunha tramitación complexa, como pode ser a apertura da residencia, pero outros tan sencilla como a posta en marcha dunha piscina, que non hai concello na provincia prácticamente que non teña a súa, e cos concellos, cos seus medios económicos e administrativos, indudablemente o conseguiron. É unha recomendación. Eu nunca se me ocurriría pensar que cando pide un alcalde un informe do Plan Xeral e a Deputación tardase, por exemplo, como foi o caso, era unha mau negra dun diputado que o paraba. A tramitación administrativa, que vostede oféndese moito e cada vez que lle criticamos algo á xestión do Goberno parece que quere desviarnos a crítica aos funcionarios, pense vostede que na tramitación dos expedientes da Xunta de Galicia son tan funcionarios, e merecen o mismo respeto e a lealdade os funcionarios desta casa, que precisamente nesta última legislatura arduo traballo lle están facendo pasar, como os funcionarios de outras administracións. A prol de todos eles, por suposto, levantamos un aplauso. A culpa é dos que os dirixen, neste caso do Goberno que vostede representa e ten a portavocía. Ben, debatida a proposta, pasamos a votación. Votos a favor? Unanimidade. 13º punto. Parte de control e fiscalización. 13º. Conta do informe de avaliación do cumprimento dos obxectivos que contempla a Lei 2/2012 de estabilidade orzamentaria e sustentabilidade financiera a 31 de marzo de 2017 e previsións a 31 de dicembro de 2017. Lense todos os puntos ou non fa falta? Non fa falta ler todos os puntos. 14º. Conta do informe de avaliación de cumprimento do obxectivo de estabilidade orzamentaria da regla de gasto, débeda pública e seguimento do Plan Económico Financiero 2016-2017 con motivo das liquidacións e contas anuales a 31 de decembro de 2016 e para acompañamento da conta xeral de 2016. 15º. Conta da información económica da Deputación de Lugo a 31 de marzo de 2017 e 16º. Conta dos informes do primeiro trimestre relativo ao cumprimento de prazos da Lei 15/2010 da Deputación de Lugo, da Sociedade Urbanística Provincial de Lugo S.A., de Consorcio Provincial para a Prestación do Servicio contra Incendios e Salvamento de Lugo e da Fundación para o Desenvolvemento das Tecnoloxías da Información e da Comunicación e informe dos meses de xaneiro, febreiro e marzo de 2017 do Real Decreto 635/2014. 17º. Conta do informe do artigo 218 do Real Decreto 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais.
18º conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de abril que corresponden aos números dos números 998 ao 1308 que foron remitidos por correo electrónico aos distintos grupos políticos. Comunicacións do Presidente non constan. Rogos e preguntas. Hai dos preguntas do Partido Popular. Unha sobre o protector de animales que vai contestar o deputado. A pregunta de protectora de animales. Hai unha pregunta do Partido Popular que dicen: existe financiamento comprometido polas centrais? Ben, vamos a ver, con relación ao tema desta pregunta sobre se hai financiación para o Concello de Sarria para a construción desa instalación para a Sociedade Protectora de Animales de Sarria, decir que a alcaldesa de Sarria presentounos un proxecto para a construción nunha finca de titularidade municipal desa infraestructura. Entón, nós estamos evaluando eso. Non hai un compromiso firme de financiación. O que si hai é por parte da Diputación, e estamos a traballar neso, nun estudio para sectorizar o que é a provincia de maneira que se podan facer actuacións en distintos concellos e que sirvan para ese concello e para todos os concellos limítrofes, non? De maneira que o problema que están dando neste momento os animales soltos, os animales abandonados, pois se poda solucionar dunha vez por todas. Por unha parte, a Diputación colaborando na construción desas infraestructuras e, por outro lado, pois os concellos afectados que suscriban un posible convenio entre eles para poder levar a cabo o mantemento e o desenvolvemento desa actividade. Iso é o que hai neste momento. No momento que se chegue a un acordo firme, ningún problema por dar información sobre isto. Non sei se queda contestada desta maneira a pregunta. Hai outra pregunta sobre os obradores de emprego. Tamén vai contestar o diputado. Pois a resposta que dá o Goberno provincial á pregunta planteada polo Partido Popular é unha resposta, a verdade, difícil de contestar, porque cando se pregunta por algo que non é verdade ou que non ten pasado, pois a verdade é que non é fácil contestar. Refírese aos obradoiros de emprego e aí o que hai é unha realidade que dende o ano 2011 se solicitan 1, 2, 3, 6, 9, 12, 15, 16 obradoiros á Xunta de Galicia e só contesta un. Agora a Xunta de Galicia trata de decir que o Goberno non tramita ben os expedientes. Expedientes que, por certo, son tramitados por funcionarios aos que tanto se apela por parte do Partido Popular cando se fala dos da Xunta, e sin importar que sea despois de un ataque de un diputado a un funcionario desta casa moi agravioso na súa intervención, non se fai cos da Deputación, non. É dicir, todos os expedientes foron presentados e foron contestados todos os requerimentos. Houbo expedientes nos que os funcionarios da Diputación foron con eles en man donde os funcionarios da Xunta de a ver que era realmente o que querían e complementáronos en base á información que en esa reunión ou en esa visita directa tuveron. E aínda así non lle valeron á Xunta de Galicia. Entonces, que explique a Xunta de Galicia cales son as razóns. Ahora, que non explique con outra calumnia e con outra mentira, porque non é verdade. A realidade é que de 16, os outros, en ese gallo da Diputación dos traballadores desta casa, de facelo o mellor posible para os veciños e para as veciñas, non para o Goberno ou para a oposición, nin para a corporación, foron a visitar os traballadores da Xunta de Galicia e, aínda así, non foi suficiente o feito. Entón, esa é unha explicación que non pode contestar este Goberno. A pregunta, a resposta é que é mentira a afirmación na que sosteñen esa pregunta. Ben, se non hai máis... Se me permite, vamos a ver.
Antas declaracións, que a pregunta era moi concreta, non? Que saliu a señora Porto dicindo a Xunta contestou unha nota de prensa clara que dende o ano 2009 que habían solicitado 6 obradoiros lle concederon 3. E a pregunta moi concreta é que nas 5 solicitudes de obradoiros que ustedes presentaron entre o ano 2015 e 2016 a Xunta de Galicia, e a Xunta de Galicia enseñou a documentación que lle requeriu documentación, ustedes non a presentaron. A pregunta é ben simple. Xa me dice que van ali os funcionarios que veñen, e dicir, me imagino que ustedes terán acuso de recibo de que iso foi presentado e que o que lle pregunto é por que non corrixiron eses errores non os proxectos que levaron tempo e cartos facelo. Parece ser que non entendeu que despois de falar persoalmente os traballadores desta institución cos da Xunta de Galicia e de achegar a documentación, que tampouco valía a documentación. Podemos falar cos traballadores, cos técnicos que traballan na área de emprego e que llo expliquen eles, señor Armesto, que llo expliquen eles. Porque eu dígolle o que pasou. Eu non desconfío de ningún traballador, de ningún. Nin dos da Deputación, nin dos da Xunta de Galicia. Agora, pois, alguén terá que explicar que é o que pasou. O que lanza a acusación terá que sostela en algo. Eu non lancei ninguna acusación, só estou dicindo que, desde aquí se tramitaron todos os expedientes que son responsabilidade do persoal desta casa, no que, por mérito, por capacidade, están desenvolvendo unha tarefa en os que eu confío porque teñen o seu posto de traballo ganado, merecido e recoñecido. E non son responsables de ninguna catástrofe por moitas connotacións que algún diputado do Partido Popular queira atribuirlle a algún traballador desta casa, cuestión que creo que debería aproveitar antes de que remate a sesión para disculparse. Simplemente unha aclaración final, presidente. Totalmente de acordo. Nada que objetar aos funcionarios desta Diputación, que nos parecen uns funcionarios moi profesionales. Usted o que pasa que está continuamente dicindo que os funcionarios da Diputación. Mire, usted dixo unha cousa que é certa, quen manda unha acusación é quen ten que defendela e sostenela. E que a acusación dese incumplimento por parte da Xunta verteuna unha diputada compañeira súa, non este equipo de goberno. Moitas gracias. A última intervención. A realidade non é ninguna acusación. De 16, un concedido. A Diputación Provincial de Lugo. De 16, un concedido. E que nos concede a Xunta de Galicia, aí están os seus amigos, que o expliquen eles. Pero que o expliquen coa verdad, que tamén llos saberán agradecer os veciños. Ben, se non hai máis nada, levantamos a sesión.